Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar inicio ao pleno ordinario do 30 de abril de 2025 ás 20 horas. Bueno, antes de dar inicio ao pleno, despois da conversa que tuvemos, que tuven cos portavoces dos diferentes partidos, pois vamos a xuntar varios puntos de debate. E entonces, cando cheguemos ao punto número 3, vamos a debatir o punto 3, o 9 e o 10 de forma conxunta, e acto seguido pois vamos a votar o punto 3, o punto 9 e o punto 10. E cando cheguemos ao punto 7 vamos a debatir en conxunto o punto 7 e o punto 8, e ao final do debate pois votamos o punto 7 e acto seguido de forma independiente o punto 8. Se lle parece, pasamos a votar esta modificación. Votos a favor? 17 votos a favor, por lo cual queda aprobado. Moitas gracias. Moi bien, punto número 1 é a aprobación da... Ahora? No se oye. Problema meu de tono de voz. Moi bien, punto número 1, aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai alguén que quere facer algunha alegación. No? Pasamos a votación. Votos a favor? 17 votos a favor, por lo cual queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2. Expediente 2944/2024, aprobación inicial da relación de postos de traballo. Primer turno de intervención. Si ten a palabra, señor Triñanes. Aprobación da relación de postos de traballo. Se fora unha obra de teatro, titularía como crónica de unha farsa, ou se fora unha obra de teatro infantil, para público infantil, calificaría como el balón es mío, la pelota es mía, o se juega como yo quiero, me largo con la pelota. Básicamente é o resumo de todo este periplo que fixeron vostedes co tema da RPT. Retroténdonos ao pasado, e para que a xente que nos estea vendo, e os representantes e os traballadores que están aquí, os que lles dou as boas tardes a todos e agradezo por vir a este pleno, saberán que dende a finais da legislatura pasada ata o mes de maio desta legislatura, deste ano, o Comité de Empresa estuvo traballando en presentarlle ao Goberno unha proposta de RPT, realizada polos traballadores, realizada en base a falar cos seus compañeiros, con todos os departamentos, dos traballadores e para os traballadores. Unha proposta que tiña o visto bo do Goberno en ese mes de maio de 2024. Aí teñen vostedes a hemeroteca as noticias que había un preacordo e que, salvo cuestións de matices en particular, de pouca importancia, xa estaba preparada para salir adiante. E vostedes prometían que antes de final do ano 2024 terían ese RPT e que os traballadores se poderían beneficiar dos beneficios desa subida salarial, desa actualización salarial que lles iba a reportar xa no ano pasado. Ben, chegas a un preacordo no mes de maio, 2 meses máis tarde, no mes de xullo, o Goberno contrata unha empresa privada, gástase 9.800 euros, casi 10.000 euros, e pon todo patas arriba. E a proposta que valía non vale. Quero sinalar aquí que a proposta que tiñan os sindicatos, da proposta que vamos a votar agora mesmo, económicamente é prácticamente o mesmo. É similar, non lle vai a costar aos veciños, ni máis, ni menos do que había. Entón, se non era unha cuestión económica, é unha cuestión de fondo. E cal é a cuestión de fondo? Se era unha proposta dos traballadores e para os traballadores, quen millores que a eles coñecen as necesidades dos traballadores? Ben, pois non entendemos por que contratan unha empresa que dinamita todo ese traballo feito en menos de... Ese traballo de 4 anos, dinamita-o en... Canto? 4 semanas? Non sei canto tardou en chegar ali e decir... Esto está mal, aquí los que sabemos somos nosotros, ustedes non saben nada e vamos a hacer as cosas a mi manera. A min o que me dá que sospeitar é que vostedes, na proposta que tiñan os sindicatos, había cousas que non lles conviñan
e, polo tanto, contrataron esta empresa para xustificar eses cambios de última hora. En base a estes cambios que fixeron, en outubro, os traballadores mobilízanse, empezan a facer unha serie de movilizacións, empezan a facer unhas reivindicacións, teñen asambleas entre eles, e din que por aí que non pasan, que había un preacordo, que todo estaba ben, que o goberno se botaba flores de que había chegado a un acordo con eles hai uns meses e que agora, froito desta contratación que pagamos todos os boirenses, resulta que eso xa non sirve e que teñen ante eles unha proposta unilateral, despois afondaremos máis en esa proposta e que diferencias había, porque teño aquí as dúas, tanto dos traballadores como a súa, entre unha e outra. Cando os traballadores empezan a mobilizarse, que fai este goberno? Fai unha rolda de prensa, comezando, como empecé eu, o título desta historia, esta crónica dunha farsa. Porque chega o goberno e di que a ver por que fan isto, que por culpa deles, por culpa dos traballadores, que simplemente defenden o que vostedes já habían aceptado uns meses antes, non van a poder sacar a RPT, que a ver si tal, que a ver si se calman, que a ver si o que a RPT é mellor para eles e que non protesten mucho porque si non se van a quedar sin RPT. Non foi unha amenaza, foi un feito. Foi un feito. Vostedes enrocáronse na súa posición e eu falaba ao principio del balón es mío, recórdame, estaba facendo eu preparando o pleno xa a tarde, recordábame un anuncio, todos xa temos unha idade para acordarse del, que era o do xogo do Escatérgoris, non sei se recordan, que habría que aceptar pulpo como animal de compañía porque el Escatérgoris es mío e se non aceptan pulpo como animal de compañía, cojo el juego e me lo llevo. Que é basicamente o que foi a atitude deste goberno dende novembro do ano pasado. Froito deso, dese enrocamento do goberno, os traballadores non puderon ter RPT no ano pasado e non puderon beneficiarse da actualización que supón, tanto en niveis, categorías e salariais, dese RPT. Certo, o xogo é seu. Quedanlle 2 anos de xogo, de ter o xogo. Como decía un traballador da Xunta unha vez contestando yo a un conselleiro, recorde que usted é interino. Aquí, recorden vostedes tamén. Son interinos. O xogo é seu, pero veremos se conservan o xogo máis de 2 anos. Isto é a historia ata o ano pasado. Chantaxes, castigos aos traballadores por non pasar polo aro. Os traballadores chegaron a propoñerlle no seu momento que para poder sacar isto adiante se abstiñan e que sacaran a proposta do goberno para poder eles tamén ter despois legitimidade para poder protestar ou intentar presionar no futuro para poder cambiar os erros que vían en este RPT. Non lles valía que a súa abstención. Non sei por que miran con esa cara, porque saben que é certo. Non lles valía que a abstención. Non lles valía mediáticamente que a abstención. Era unha cuestión de propaganda. Como iban a sacar a RPT que a abstención dos traballadores? Non podía ser. Tiña que ser o voto a favor. E así como se quedaron sin o ano 2024, pois bueno, eles verían se quedaban tamén co do ano 2025. A todo isto, hai traballadores que non poden esperar e que cada ano que pasaba, sobre todo aqueles que teñen os postos de traballo con menor retribución salarial, que cada mes que pasaba, cada ano que pasaba, sin actualizarse os postos de traballo, supoñilles un esforzo importante e, bueno, tal e como está o costo da vida, pois, afogalos cada vez máis. Froito desas presións baixo chantaxe, que recordan estas cuestiones, máis que democracia, recuerdan a la democracia orgánica, pois hubo unha última votación e en ese clima, pois, non quedou máis remedio que os traballadores pasaran polo aro. Xa sei cal vai a ser a súa intervención. Vanse basear únicamente en esa votación que gañaron, sin haber movido unha sola coma da última proposta que tiñan vostedes, no sustancial. Entonces, querenos facer a nós parvos, en plan, valía aos traballadores en novembro e están contentos e felices desto. A prova máis clara de que vostedes non... de que isto é un engano, é precisamente o que lles estou relatando agora.
se realmente houbera un clima como había no mes de maio, sería imposible que criticara este RPT. Ni ninguén dos de aquí criticaríamos este RPT. Se vostedes trouxeran a proposta de maio, pois felicitaríamos ao goberno e diríamos ben feito e adiante. Pero non. Fixeron o que fixeron. No segundo turno, pois senón isto vai durar moitísimo, e tampouco quero facer un primeiro turno moi largo, entrarei un poquinho máis polo miúdo en cales son as diferencias do que propoñen os traballadores e o que propoñen vostedes. Pero así, a grosso modo, a proposta dos traballadores, por exemplo, recoñecía ou tiña fórmulas para paliar a brecha salarial entre homes e mulleres. Vostedes, esa directamente la liquidan. Tiñan fórmulas para fomentar a promoción interna, recortáronas, bueno, pois en moitos departamentos dos que hai. Hai cambios de categorías, de complementos específicos que non se entenden moi ben, parecen arbitrarios, que todas as persoas desta categoría están en este nivel e de repente estos non. Bueno, non sabemos moi ben o por que se deben eses cambios, saberán vostedes, xa lle facei as preguntas. Repito, xa sei cal vai a ser a súa resposta, vanse únicamente, porque foi a súa estrategia comunicativa todo este tempo, a súa chantaxe, aferrarse a ese voto favorable dos traballadores, pero non deixa de ser un pouco facerse trampas ao solitario, non? Como dicía Hegel nunha frase moi famosa del, si la realidad non coincide con mis palabras, tanto peor para la realidad, e foi basicamente a súa estrategia, unha realidad paralela, pero que a vostedes non lles conviña polos motivos que queren saber vostedes e que a cal intentan enmascarar en base a unha RPT que non é certo que teña o consenso dos traballadores e que foi aceptada pois nunhas condicións que eu xa lle digo son para min de chantaxe total e absoluta e inaceptables. Boas. Gracias, señor Triñanes. Señora Suárez, ten a palabra, primer turno. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, o procedimento, como se deron os acontecimentos, xa está explicado. No BNG estamos contentos coa actualización de soldos dos traballadores e traballadoras deste Concello. Aplaudimos a subida salarial. Era unha importante e unha imperiosa necesidade. Levaban moitísimos anos sin actualizar. En algúns casos había salarios que non se axustaban ao mínimo legal. Entón, por esa parte, alegrámonos. Pero, por outro lado, no que ten que ver coa actualización dos postos, pois sabemos que non é a proposta que inicialmente defendía o comité, tal como se explicou aquí. Non é a proposta do comité nun primeiro momento, posto que tiña unha RPT de elaboración propia que tivemos a oportunidade de coñecer no seu día e que tiña en conta as necesidades de todas as áreas deste Concello. Posteriormente, como se dixo aquí, o Goberno consultou esta RPT que fixeron os do comité cunha empresa que, por certo, tivo un custo para o Concello de case 10.000 euros, e a partir de aí, pois, a RPT inicial que tiña o comité modificouse ata a proposta actual que ven hoxe, a día de hoxe, aquí, a pleno. Pero, claro, no BNG tampouco coñecemos as razóns desa modificación, porque non lle valicia a proposta inicial dos traballadores. O Goberno tampouco en ningún momento se puxo en contacto con nós, non tuvo intención de falar con nós, expoñernos nada, nin eses cambios. Non sabemos por que consideran necesaria esa modificación ou esa actualización dos postos, por que eles priman esas necesidades cando a do comité era outra. Todos e todas sabedes que o que ven hoxe a pleno pois é a aprobación inicial da RPT. E iso significa que vai haber unha exposición pública. Nese período de exposición pública hai a posibilidade de facer alegacións, porque para mellorala, sabemos que hai algúns flecos que se poden pulir e que esta RPT que se pode mellorar. Entón, nós hoxe como BNG ímonos abster por ese motivo. Entendemos que tal e como se foron dando os acontecementos que acaban de explicar aquí, e que pode haber alegacións que melloren a proposta inicial, e como cando vexamos esas alegacións que seguramente que as hai, valoraremos a súa aprobación definitiva, pois chegado o momento. Gracias.
Muchas gracias, señora Suárez. Primer turno, señor García Díaz, tenga a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Boas noites. Quería unha cuestión de orden, quería ofrecerlle, se me permite, secretario, unha pregunta. Aquí, o que vimos a aprobar, a aprobación inicial, ponen los puntos a aprobar y nos mandan estas tablas. Básicamente son tablas en que solo ponen datos económicos, niveles y demás. Y para salvaguardar los derechos de los trabajadores, me gustaría saber si también se aprueba en este acto, inicialmente, las fichas que están en el expediente, que creo que están firmadas por usted de cada puesto de trabajo, para saber las funciones de cada puesto de trabajo. Perdón, y tendrán, lógicamente, que hacer sus alegaciones en función, si no están de acuerdo, a sus puestos de trabajo, a esas fichas, evidentemente. Pero como están 500.000 carpetas que ponen ustedes y no nos dan ni un orden, ni tan siquiera el manual de instrucciones, pues como comprenderá, hay que hacerle las preguntas para no cometer los errores y que la gente después diga, no, es que votaron lo que votaron. Mire, nosotros nos vamos a abstener. El relato de lo acontecido lo han hecho los compañeros tanto del BNG como de Boironovo, y yo la RPT esta la resumiría en dos palabras: muerte o susto, ¿no? Lo que se dice normalmente, como dicen en Halloween, ahora que está tan de moda, estas americanadas, pues eso, truco o trato, muerte o susto, pues al final fue eso. Lo resumía muy bien después de la votación, esa en la que ustedes se están amparando, lo decía muy bien el comité de empresa. Estar fastidiados e cobrar menos ou seguir fastidiados e cobrar algo máis, decidimos a segunda opción. Pois así resúmese a RPT. Neste primer turno non vou falar nada, non vou decir nada máis, vou escoitar a ver os seus plantexamentos e despois falei máis profundidade do tema. Tiveron unha oportunidade única, porque eu coñecía, eu creo que todos os grupos coñecíamos o traballo do comité de empresa, como lógicamente con flecos, ¿no? Porque todos os traballos son mellorables. Creo que era un traballo inmellorable. Creo que o Concello de Boiro en moitos anos non tiña un comité de empresa como que hai actualmente. E me consta que se batiron o cobre polos seus compañeiros para mellorar as súas condicións de traballo e os seus salarios. É unha pena que se rechazara eso, se contratara unha empresa externa, se gastaran casi 10.000 euros, y lo más curioso es que, claro, de la empresa externa no se habla nada, pero le recuerdo a usted de la sentencia 2024 de 19 de diciembre de ese año del Tribunal Supremo. Lógicamente ustedes han firmado las fichas por parte de un habilitado nacional para justificarlas, ¿no? Contratar a alguien externo y tal, si hubiesen seguido adelante sin tal, pues estarían en el borde de la legalidad. Yo he hecho en falta, aunque no es preceptivo, y doctores tiene la Santa Iglesia un informe de intervención, porque tiene temas económicos la RPT, y lógicamente esperaremos al informe de intervención cuando vengan los presupuestos. Creo que el informe de intervención podía ser abundando en la profundidad que es el informe de secretaría. Podía ser muy básico. Parece que no es necesario, que digo, como algunos doctores tiene la Santa Madre Iglesia, pero bueno, no estaría de más que conocer la opinión de intervención. Nada más en este primer turno. Muchas gracias, señor García Díaz. Primer turno de intervención, señora María Outeiral, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, neste primeiro turno vou a facer unha exposición de motivos e do traballo do equipo de goberno en esta nova relación de postos de traballo, pero simplemente a modo de pregunta para que me responda despois o señor Xurxo Triñanes. Non recordo que estuvera usted en ningunha reunión co comité de empresa.
Non o vin en ninguna, nin en ninguna asamblea para que teña datos tan detallados de todo o que pasou nesas asambleas, en esas reunións. Espere un momento, deixeme acabar de contestar, de facerlle a pregunta. Señor Teñares, non ten a E palabra, ademais, sea respetuoso. se tanto lle mandaron as actas, e ademais, tanto falou cos traballadores, en ningún momento se dirixeu a min para saber por que había ese cambio ou nada. Se fala cun lado, tamén ten a mesma posibilidade de falar co outro lado, que eu non lle mordo a ninguén. Bueno, hoxe traemos a proposta de aprobación inicial do documento administrativo de ordenación en referencia á relación dos postos de traballo do Concello de Boiro. Este documento é un documento moi extenso, moi laborioso, non solamente polo volumen de páxinas que ten, sino polo traballo que hai detrás del. Neste documento que se vai a poñer como proposta de aprobación inicial hoxe, vai o contido de os organigramas do Concello de Boiro, as fichas e funcións de cada posto de traballo e a tabla salarial ou a parte económica da que máis normalmente se fala. A primeira e única RPT que hubo neste Concello é do ano 2006. En ese momento que se plasmou en esa RPT foi máis ben aos niveles e categorías profesionais que había en aquel momento dos departamentos, é dicir, o que era licenciado pois conseguía unha categoría de A1 e así sucesivamente. Se plasmou de acordo aos postos de traballo que había en ese momento no 2006. E logo hubo unha posterior aprobación que falaremos máis adiante desa no 2018 e nunca máis se volveu a tocar nin a parte económica, nin un organigrama como tal se trae aquí hoxe, desta maneira consensuada por todas as partes que traballamos en este. E digo traballamos porque podo afirmar que traballei bastante para que isto salira adiante. E non é unha mentira nin ningunha falacia. Este goberno, dende que chegou ao Concello, tentou de buscar a maneira de poñer en marcha unha ordenación en toda a parte da estrutura dos departamentos do Concello de Boiro. Por iso, na primeira legislatura había unha proposta que se traballou primeiro inicialmente con aquel comité de empresa que era a consolidación dos postos de traballo e cumplimos esa parte. E nesta legislatura comprometémonos a aprobar a nova relación de postos de traballo, como ben se fixo e se traballou durante 2 anos, vamos a redondear así. Despois de moito traballo, e ninguén desmerece, porque moitas veces o decimos e moitas veces me reunín con eles e nos reunimos con eles co comité de empresa, non é certo que desbotáramos o seu documento, sino que nos apoiamos para melloralo. Non desbotamos nada. Co Departamento de Persoal, cas habilitadas nacionais, o Departamento de Persoal, xunto comigo, e o equipo de goberno, traballamos arreo para que este documento reflexara a modernización que é importante e que se adapte á nova tecnoloxía que hai en este momento, porque é verdad que as funcións, sobre todo, estaban algunhas bastante obsoletas, porque hoxe en día, como todos sabedes, a maioría do traballo administrativo é telemático e hai que adaptarse ao novo mundo e por iso entendemos que moitas das funcións había que adaptalas aos novos tempos. Levamos a cabo moitísimas reunións co comité de empresa, e é certo, pero en todas, en cada unha desas reunións que traballamos conxuntamente, o único que fomos acordando foron os organigramas. Eu entendo que nunha empresa como tal, que o Concello de Boiro ao final tamén funciona como unha empresa, eu creo que as persoas que xestionan a empresa teñen dereito a facer aportacións e a traballar sobre eso. E iso é o que fixemos. Traballamos co organigrama, modificábamos o organigrama, facíamoslo semana tras semana ou cada 15 días, non recordo ben os tempos, expoñíamos o organigrama, ese organigrama se levaba ao equipo de goberno, se volvía a traballar e se traía de volta a resposta ou as modificacións oportunas. Así se traballou durante moitos meses, pero insisto, exclusivamente nos organigramas. Nunca se falou
de parte económica. De feito, a parte económica do Comité de Empresa nunca se presentou por rexistro. Quero que quede ben claro porque parece que nós desbotamos aquí todo o traballo. Non, isto é para sentir orgullo e todos os traballadores, que non é a mellor do mundo, dixeno 50.000 veces, porque tamén, señor Triñanes, me reunín con cada traballador deste Concello, con todos os departamentos, para intentar coñecer un pouco máis o seu traballo e intentar coñecer as demandas que eles pedían para esta mellora. E algunhas se levaron a cabo e se modificaron os documentos en todas as mesas de negociación e cando cometemos un erro nunca tuvemos ningún problema en recoñecelo, nunca. Tamén lle pode preguntar ao Comité de Empresa. Non hai problema se un se equivoca en recoñecelo e mellorar o documento, que parece que aquí que vimos, en vez de aprobar unha relación de postos de traballo que ten unha partida económica de máis de 1 millón de euros, parece que vimos aquí a aprobar o churro mal feito. Pois non é verdad, señor Triñanes, non é verdad. Aquí hai moito traballo detrás e moito traballo de moitas persoas, non solamente do comité, pero o comité tamén. E é importante dicilo, pero tamén o Departamento de Persoal, tamén as habilitadas nacionales e os mesmos traballadores que viñeron aquí a reunirse comigo e a aportar o seu graniño de area para facer este documento e incluso despois desas reunións se melloraron algunhas partidas económicas. O sea que non diga que eso é un churro mal feito, nin hai traballo detrás. É verdad que os organigramas foron o que máis traballamos en principio e logo traballamos as funcións. Estudiamos unha por unha e non é que inventáramos nosas funcións. Estudiamos as funcións leendo a parte que había proposto o Comité de Empresa, por suposto, a parte que había e que quedaba obsoleta da RPT que había actual e de outras RPTs que fomos mirando e buscando según o posto que estábamos traballando. E se traballou tamén unha por unha. Así que creo que hai un bo traballo. E despois, na parte económica, que é o único que se contratou, é verdad que había unha fórmula que fixera o Comité de Empresa, que nos presentou e que nos miramos, ainda que non por rexistro, nos considerábamos que había algún tipo de mellora nos factores que eles valoraban. Había factores que nós comprendíamos, porque tamén somos parte desta RPT e tamén temos que aportar para esta RPT, porque tamén vemos como se traballa e como se desenvolve o traballo desde a outra parte, considerábamos que non reflexaba a nosa idea para que se plasmara conforme en este documento que despois se chegou. Pero non se trata de esta é mellor, esta é mellor, non. Se trata dun conxunto e de crear sinerxias entre ambas. Vale, porque ti, ou usted, perdón, acaba de dicilo hai un momento, non difieren tanto as propostas, simplemente que nós considerábamos, e cando estudiamos a proposta da empresa, porque ademais é unha empresa acreditada, e non polo volumen de número de RPTs que faga, porque pode facer 2.000 e facelas mal, é porque están acreditadas, porque falamos con outros concellos e porque hai un traballo arduo tamén por parte da empresa para que esas RPTs estén ben plasmadas nos documentos e sean positivas para os traballadores. E non só para os traballadores, porque estas melloras que se fan na RPT teñen que redundar na cidadanía. Non nos olvidemos que somos traballadores municipais e que nos debemos ao noso pueblo. Entonces, non diga, señor Triñanes, que non hai traballo despois e que non hai un consenso con ninguén. Eu non sei que haxa, se hai algún traballador que o diga, que lle puxemos unha pistola no peito para que viñeran a votar. Eu creo que non lle puxen a ninguén. Dialogamos, a xente que veu ao meu despacho a preguntar dúdas sempre se lle contestou, a min ou a calquera dos meus compañeiros. Sempre estuvemos intentando que este documento, que parece que só é papel, pero que hai moito traballo detrás, salir adiante, e non solamente polo ben deste goberno, sino polo ben dos traballadores e, finalmente, pola cidadanía do noso concello. Polo que digo, os organigramas están definidos acorde aos departamentos actualizados que hai en este momento, se xuntaron varios departamentos que quedaban aillados, as fichas das funcións de cada posto de traballo en este documento refliten casi o 100%, diría, porque sempre hai que deixar un marxen de error, o traballo que se desempeña en cada posto de traballo en este concello e todos os cambios que se ven plasmados, eu creo que
van acorde, porque é verdad que esa actualización, esa modernización do traballo ten que ir acorde en concordancia cunha parte económica. E creo que 1 millón de euros nesta RPT, creo que é unha parte importante e creo que é de valorar positivamente e non solamente con palabras de... Bueno, non quero calificar as palabras que acaban de decir. Hai unha subida xeral para todos os salarios e tamén das categorías profesionais. Por todo isto, e como xa fun dicindo en repetidas ocasións, é un traballo arduo do que, e despois mañá sacarán os vídeos en estas palabras que vou dicir, me sinto moi orgullosa. Nos sentimos moi orgullosos, porque é un traballo constante de moitas persoas e é unha partida económica para as arcas do Concello e creo que vai a mellorar, como ben dixeron antes, aquelas persoas que rozaban menos do salario digno que tiñan que ter. E recordo tamén, hai máis de 20 anos, ou sobre 20 anos, que non se actualizan os salarios deste Concello. O sea que eu creo que non é solamente que nos tiren pedras en riba do tellado, creo que non é para que nos la piden, creo que deberían de apoiar esta RPT. Si hai dudas, si hai algunha suxerencia de mellora, hai un tempo, hai creo que ao redor de 20 días, 30 días, para facer alegacións. Estamos dispostos a estudialas e todo o que sea para mellora será mellorable. Pero sí, recordo, señor Triñanes, hai un 77,8% de votos a favor de esta RPT. E non creo que viñera ninguén presionado á votación, porque o que quixo votar que non, votou que non. Así que, recórdolle, a proposta inicial, con organigramas, funcións actualizadas, ao momento actual, é verdad, con máis carga de traballo, con máis responsabilidade, sobre todo, pero vai acompañado dun aumento importante de salario que creo que se debería recoñecer porque hai máis de 20 anos que non se fai. E tamén quero decir que o informe de Secretaría é favorable. Creo que tamén o hai que ter en conta. E o informe de intervención non é obrigatorio en este momento. Así que, si máis, vou explicar un pouquiño os cambios que se fan a niveis de factores organizativos. O complemento de destino, todo o mundo, salvo, creo que hai un departamento que todo o mundo mellora, sube. O complemento de específico, todo o mundo o mellora, subida salarial para todo o mundo, e as categorías profesionais, pois a maioría tamén se cambian. Así que creo que é unha boa RPT. Insisto en que igual hai algunha mellor, non o vou decir, non será a mellor do mundo, pero creo que é de valorar positivamente o que hai en riba da mesa. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señora Uterial. Señor Triñanes, segundo turno de intervención, ten a palabra. Bueno, despois de escoitar a venta que nos fai a señora concelleira, eu nunca non dixen, está aí o vídeo, que vostedes non traballaran. Outra cousa que estea de acordo co seu traballo. Vostede pode traballar moito e non estar de acordo co seu traballo. Son dúas cousas ben distintas. Así que non confundamos conceptos. Sí, é un RPT moi millorable e eu lle podo facer varias preguntas de por que hai certas cuestións que non se traen. E adiantei antes. Tema de brecha salarial. Homes e mulleres. Como saben vostedes, hai determinados departamentos que históricamente están sobrerepresentados por mulleres, por unha cuestión, bueno, pois de cultura que teremos que ir superando pouco a pouco, sempre acaban tendo maior presencia feminina. Entre eles, por exemplo, de limpeza viaria. Unha maneira, e isto debería de saber vostede, que foi concelleira de Igualdade, de disminuir a fenda salarial é promovendo rutas de promoción interna que permitan a esas mulleres poder mellorar as súas condicións salariais. Mais aladas que se melloren de base, que xa lle digo,
non lles estou dicindo que non as fixeran. Por exemplo, por que na proposta que fan o Comité de Empresa aos sindicatos existe esa promoción interna e se crean postos de oficial de limpeza e na súa son todo únicamente peóns de limpeza? Por que non existe esa promoción? Que mal lles facía que houbera eso? Aquí teñen unha mellora, aparte dunha mellora que o seu partido, en canto a fenda salarial, é clásica, calquera persoa que sepa un pouco de medidas para calquera medida, unha das medidas precisamente para a brecha salarial, que as mulleres moitas veces están en traballos menos cualificados porque históricamente ocuparon eses traballos e todavía arrastramos eso, dai é precisamente poder promocionalas. Vostede corta de un plumazo eso. Non existen cargos intermedios. Na proposta dos sindicatos sí que existen. Por que non lle valía? Por que non lle valía? Explíqueo. Si tan fantástica é. Bueno. Despois, hai postos que directamente non se explica porque teñen unha categoría e outra, e outros non. Por exemplo, todos os C1s son posto 22, excepto os da Policía Local, que son 20. A que se debe esa discriminación? Minto. E hai tamén unha no Departamento de Servicios Sociais, que tamén lle puxeron en 20. Por qué? Cando para outros departamentos foron máis generosos e intentaron máis ou menos facer eso. Despois, há dous con responsabilidades organizativas que cobran o mismo que C1s, mismo complemento específico e mismo nivel, e outros non. E en outros departamentos há dos que cobran, que tienen 2 ou 3 niveles por riba e que teñen un complemento específico maior. A que se debe esa arbitrariedade? Non a entendo. Non entendo porque hai niveles que sí que se pode promocionar aos traballadores que hai e outros non se fai, cando a responsabilidade é moi similar. Itinerarios de promoción interna, tanto horizontal como vertical. Na proposta dos sindicatos hai, sobre todo en aqueles departamentos con menor cualificación, hai varios para poder facerse. Vostedes bueno, non todos, algún máis ou menos o teñen aí capado, por falar así un pouco coloquialmente, pero recortan moitísimo da proposta inicial do sindicato. Xa me dirá a min vostede por qué. Limpeza de inmobles igual, todos a mesma categoría, conserxes igual, cando o que se supón, e o millor, é que os conserxes estean destinados a un posto e que non se faga aquí un totum revolutum como fixeron vostedes. Que máis? Hai algún que directamente, se a persoa que o estima ou lle reclama vai a gañar, por exemplo, a técnica de intervención, a que puxeronlle vostedes en nivel 27 cando ten recoñecido un 28, non sei por que motivo a poñen sabendo que ten que ter un 28, é dicir, lle van a ter que pagar como un 28, non entendo moi ben o porqué. Non, para que vexa que me estudiei a proposta, non falo por falar, e estou dicindo as eivas que ten a súa proposta, e como esta, pois varias máis que teño por aquí anotadas, non? Isto vaise facer moi longo se me poño a mirar caso por caso, pero son esas pequenas cuestións que, xa lle digo, non lle vexo explicación. Por que? A que se deben eses cambios de última hora da proposta dos sindicatos a que fan vostedes? Non entendo. E despois, e con isto xa acabo o tema de RPT, eu tamén lle digo que esa abstención que lle negou aos traballadores eu vou na exercer, igual que os meus compañeiros, porque sí, eu recoñézolle que é millor que melloren as súas condicións, aínda que non sea a proposta deles, que non que queden como estaban. Entón, por eso mismo nos imos a abster, creo que xa yo adiantara, non sei se foi a vostede. Vámonos a abster, pero eso non quere dicir que non seamos críticos, porque é moi millorable a proposta. E eso de que decía vostede que non coma nadie, bueno, eu, no tempo que levo aquí, levo escoitado moitas queixas dos traballadores.
É certo, mira, contésteme unha serie de preguntas. A ver, teños por aquí anotadas, porque fun pouco a pouco, según iba vendo con uns e con outros. A ver se pensa que é a única que fala cos traballadores. É certo que non se lle denegan á xente de forma sistemática as horas extra que fan cando teñen que, a mellor, facer traballos que non estaban previstos. É certo que se cambian os cuadrantes e os turnos dun día para outro sin avisar. E usted permite-o como concelleira de personal. É certo que o comité de empresa e os sindicatos lle pediron moitas veces as fichaxes de algúns traballadores e vostede a día de hoxe non llos deu. É certo que se nega a pagar as horas de nocturnidade con maior cuantía que o resto de horas. É certo, teño máis por aquí, que se denegan sistemáticamente, espera, que este é de outro, que se denegan sistemáticamente os días de asuntos propios, dependendo de quen seas. Non digo porque a súa resposta, se se atreva a dala, vai a quedar grabada, Nada máis, só lle digo o que lle viña dicindo, sí, estou de acordo con vostede, é mellor co que había, pero puide haber sido moitísimo mellor. Que traballo lles costaba, porque económico non era, que traballo lles costaba haber aceptado a proposta dos sindicatos no mes de maio? Que traballo lles costaba? Por que tuveron que facer este vía crucis en do mes de maio, fixeronlle perder o ano 2024, e R que R ca súa proposta. R que R el balón, la pelota es mía e se non estás de acuerdo me la llevo e non jugamos nadie. Porque eso é basicamente o que fixeron vostedes nos últimos 6, 7 meses. Estaban facendo ben. Eu recoñezo o seu traballo ata maio de 2024. Por que o tirou, non vou dicir que o tirou pola borda, pero a que se deben estes cambios, estes bandazos de última hora? É o que lle digo. E non poña palabras na miña boca que non lle dixen. Porque eu nin cuestionei o traballo de outros departamentos, nin cuestionei o traballo dos funcionarios habilitados. Simplemente cuestiono estes bandazos última hora que dan vostedes que parecen feitos para intentar colar certas modificacións que queren vostedes colar en este RPT e que fixeron así por facelo. Si non, repito, valíalles perfectamente a que tiña o comité de empresa inicialmente. Nada máis, faremos alegacións, no sentido que xa tamén dixeron os compañeiros, seguro que tamén haberá xente que faga alegacións, dependendo de como resolvan esas alegacións e como intenten realmente chegar a un acordo e solucionar os casos estes e, bueno, estas cuestións que lle comentei de brecha salarial, de promoción interna e tal, veremos o que votamos na aprobación definitiva. Moitas gracias, señor Ortiña. Segundo outra intervención, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, como dixemos antes, quedan moitas cousiñas por pulir, entón pensamos que van a ter cabida moitas alegacións. Despois de escoitar a señora Outeiral, que fixo presunción de que se reunira con todos os traballadores e traballadoras un por un do Concello, pois xa que se xuntaron con todos os traballadores e traballadoras, a mí tamén me gustaría pois que nos tuveran en conta que se reunise tamén co BNG e co resto dos grupos e que a proposta fose consensuada con todos, porque claro, a RPT afecta tamén afectanos a todos e somos parte tamén do Concello. Xa dixen antes, alegrámonos da actualización dos soldos, era unha necesidade, pero tampouco se van a gloriar tanto porque os soldos dos traballadores e traballadoras do Concello de Boiro, do personal, sigue estando á cola en diferencia con outros concellos próximos a Boiro e máis pequenos incluso. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo turno de intervención, señor García Díaz, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Falou con todos os traballadores, pareceme ben, era a súa obligación, non fixo ningún milagro. Non falou cos grupos, eu pedín por escrito ver a RPT, teño cita o día 25 ou 26 de maio, non recordo, vendrei, a ver, tamén. En outros plenos se acusó a la plantilla del Concello de ser los responsables de la subida del IBI. Está grabado, como dicen ustedes.
Pues mire, salió publicado estos días en un periódico de tirada nacional los costes de los distintos ayuntamientos de la Bisbarra. Ustedes que subieron del 0,4 al 0,5, que es un 25%, aunque ustedes solo subieron del 0,4 al 0,5, pero es un 25%. Dividiendo el capítulo 1 de los concellos entre o número de trabajadores e entre o número de vecinos, o custo bruto por veciño de un traballador municipal é o seguinte. En concellos pequeños como Carnota, 12,35. En Lousame, 11,98. En Mazaricos, 11,52. Na Serra de Outo, 7,48. En concellos medianos, como Porto do Son, 5,22. Na Pobra, 4,85. En Noia, 3,98. En Rianxo, 3,26. E os concellos grandes, como somos Ribeira e Nós, en Ribeira o coste é de 2,03, en Boiro 1,72, co actual. Non? Que a suba prevista na RPT pasaríamos nos a estar, costaría a 2,02 cada traballador, non? 30 céntimos. Pero mire, un traballador do Concello de Boiro supón un custo salarial medio para os impostos que pagan os veciños de un 42% menos que un traballador de Noia, un 40% menos que un traballador de Ribeira, un 39,50 menos que un traballador de Serra de Outes, un 30% menos que traballadores de Portosón, Carnota, Pobra ou Mazaricos. Ca subida salarial recollida na nova RPT, o custo medio por traballador en Boiro pasaría a unha media de 38.500. Únicamente por enriba de Rianxo e Lousame. Aínda un 30% por debaixo dos custos salariais de Noia, Ribeira ou Serra de Outes, que é entre un 15 e 20% menos que o resto de concellos da Bisbarra. Aí non estuveron na media. Mire, do que é número 1 o Concello de Boiro en salarios de equipo de goberno, pero con diferencia. Da RPT xa fixo o compañeiro de Boiro Novo un análisis detallado. A min chirríame o de vicesecretario. Non sei se é vicesecretario ou jefe da Inquisición, pero sería interesante que o mellor, como lle pidieron que contestara, a ver se nos explica o de vicesecretario. Porque hasta ahora, miren que han pasado alcaldes xa. Todos se zafaron de sobra con un secretario. Sacaron os temas adiante, fixeron contratacións, os presupuestos viñan en tempo e forma. E usted nos mete que vai cobrar un número redondo unos 60.000 euros ao ano. Pois bueno, como digo os compañeiros, isto volverá, faremos as alegacións que consideramos oportunos. Eu animaba aos traballadores que repasen seu posto de traballo en esas fichas que dixen ao principio. Non entendo por que non os trouxeron dentro da documentación, poñer exactamente que se aprobaban esas fichas. Bueno, digo, doctores tienen a Santa Madre Iglesia e nos veremos en un mes, máis ou menos, porque entre 20 días, 2 meses, entre que a resolven a demais, vamos darlle 2 meses. Desde o Partido Popular, me uno a la invitación que hace la compañera del BNG, que la oposición, aunque pedimos las cosas por escrito, porque se nos obliga por el artículo 33, ¿no? Estamos también, tampoco mordemos, que tengamos cara de mala leche, pero nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Señora Utiral, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu quería que isto, fora unha cousa positiva. Entendo que, non é o mellor do mundo, como di o señor Toñanes, pero é unha cousa positiva, porque 1 millón de euros e unha ordenación da RPT eu creo que é unha cousa positiva. Usted díxome crónica dunha falsa, todo era populismo do equipo de goberno, un erróneo peo acordo da negociación, que nunca, coste que non era o mismo que era superior, que se movilizaron os traballadores. Eu creo que esa movilización, según entendín, porque non a entendín nunca moi ben, era para meter presión e que non se paralizara a RPT. Eso foi o que entendín, o que preguntei e me dixeron, non por outra cousa.
que non difería moito dun lado a outro, dunha proposta a outra, xa lle contestei antes, e despois me preguntou aquí unha batería, non se denegan as horas extras, que eu teña coñecemento, non se denegan as horas extras, ou se compensan ou se pagan. Os turnos, eu, ainda que son a concelleira de persoal, sabe que hai concelleiros de casi todas as áreas, ou de todas. E a mellor un turno hai que cambiálo, pero creo que pasa en cada empresa, según a necesidade do servicio. Os fichaxes, non sei se realmente non se lle deron, isto sí que é o que descoñezco. Denegación de asuntos propios, sempre se prioriza o servicio. Non se denega porque é fulanito ni menganito, se prioriza o servicio, simplemente. Aquí non hai caza de bruxas, como se quere insinuar usted. Non teño ningún problema en contestar, xo ve. En canto ao que acaban de comentar, non sei, bueno, señora Suárez, di que había que consensuar con eles, podía ser, non digo que non se pudera falar con eles, tamén podedes falar vos con nós e pedir directamente con nós para falar, pero hai dúas cousas que quero dicir hoxe e non quería que isto fora o que se quede deste tema, pero se fala moito dunha factura de 9.000 euros, dunha precontratación externa. Home, señor Dieguez, señores del Partido Popular, non sei onde a teño, pero aquela RPT que nunca saleu do 2019 valeu 19.000 euros, recorde, encargada por ustedes. 19.000 euros. Quero recordar, non sei se a teño, despois enseño ya, teño por aquí. Sí, na universidade. Unha copia literal, teño aquí, do que había, non se mellora nada. Fíjese, teño aquí. Exactamente. 18.089,50. Eso non eran cartos, son 9.000, pero 18.000 non son nada, claro. Ten aquí para mirar, non sei se chegou a ver, igualita que la outra, anterior, non se cambia ningún salario. Entón, que me veñan a dar leccións, pois, bueno. Pero, ademais, como tamén di o señor Triñanes, que el mira e estudia, pois eu tamén estudio. E mire usted por donde. Teño a acta do 23 de 11 de 2017, onde usted aprobaron, e teño aquí os votos en contra de toda a oposición, metida polo medio do orzamento no punto 5º, iba prestar aprobación á relación de postos de traballo. Esta aprobación que se fixo en este pleno era unha aprobación definitiva dunha aprobación inicial do 2008, porque hai que ir buscando de atrás. Sí, era anterior a inicial, pero esta era a súa, a definitiva, do 2018. Creo que estaba usted, non? Teniente alcalde, recordo. Creo que sí. Vale, e curiosamente, e xa vou deixar porque non quero que se acabe aquí, todo o que se aproba aquí, porque se aproba unha relación de postos de traballo, onde se pasa de 217 a 184, que eso non é culpa súa, porque era que non se podía contratar por esas plazas de xubilados, pero todos os cambios que hai nesta proposta son de baixadas de categorías. Incluso a amortización dunha plaza dun técnico deportivo, que creo que todos sabemos quen era. Entón non me veñan a dar a mí leccións, porque está aquí, usted o sabe, 2018, colla acta e colla os datos. Non estou dicindo mentira, entonces, que nos estén botando a cara, que nós contratamos unha empresa que valeu 9.000 euros, que fixo unha das partes económicas, e que eu creo que é positivo, porque parece que contratar a empresa é algo negativo, simplemente era para comparar. Eu creo que cando un pide un orzamento para unha reparación non pide un solo orzamento, pide varios para comparar. Pois este tamén. E nós, estudiando esa proposta, non porque sí, estudiando esa proposta, traballando con esta empresa, todas as partes implicadas, consideramos que era mellor, pero non porque fora mala do comité, simplemente porque considerábamos que a proposta, tal como está definida, tanto o complemento específico como o complemento de destino, era mellor. As categorías profesionais se suben, os niveis se lle sube a todo o mundo, promocións internas tamén hai, miro o documento, señor Triñanes.
De verdad que non quero acabar con este mal sabor de boca e tiño aquí preparado porque xa sabía que me iban a decir o da factura, que non quero que se quede a xente con ese concepto. A factura estará ben invertida se este documento sale adiante, aínda que haxa que prestarlle atención ás alegacións, que non quere dicir que eso sea malo, se é para mellorar o documento, como fixemos en moitas das negociacións co Comité de Empresa. Sempre se levou un documento, se escoitou a outra parte, se escoitou os traballadores e cada vez mellorábamos ese documento. Como ben dixen antes, incluso das reunións dos departamentos que fixen, partiron propostas económicas porque nos fixeron ver parte do seu traballo que ao mellor pois non tiñamos tan en conta e que tampouco o Comité de Fresa nos fixo chegar da maneira que nos fixeron chegar directamente os traballadores. Así que quedémonos con algo positivo, é unha subida salarial d'1 millón de euros, tamén redacción de organigramas acordes aos departamentos e moderno e unhas funcións acordes ao traballo que se desempeña neste Concello. Por eso, volvo a repetir, moi estudiado, moi traballado, Comité de Empresa, Departamento Persoal, Habilitadas Nacional e o equipo de Goberno e empresa externa para unha das partes. Así que reconsideren a súa votación se queren. E moitas gracias. Bueno, moitas gracias, señora Autoiral. Bueno, pois vou a utilizar o turno do Goberno porque eu, como digo o señor Triñanes, quero que quede grabado tamén na hemeroteca o que vou a dicir. Bueno, hai unha serie de reflexións que fun anotando a medida que os iba escoitando e tamén unhas preguntas que vou facer a pregunta e tamén, pero vou contestar eu. Quédense con esta palabra, cumprimos, xo dixo a concelleira. Mire, cumprimos porque na anterior legislatura consolidamos o posto de traballo, que era un compromiso cos traballadores, e nesta segunda legislatura vamos a aprobar un RPT e vamos a facer unha subida salarial histórica, quédense con esa palabra, histórica, de máis d'1 millón de euros. Recordatorios. Mire, estes 20 anos pasaron varios equipos de goberno por este Concello. Ningún se mollou a facer unha RPT, e menos a aprobala. E menos unha salida salarial, e non digamos a consolidar. 20 anos donde pasaron varios equipos de goberno e nadie se mollou. E saben por que nadie se mollou? Porque merma a capacidade política a aplicar do goberno de turno. Quer dizer, nos vamos a perder 1 millón de euros, ou máis de 1 millón de euros, que non vamos a perder, pero vamos a perder porque vai para os traballadores en facer políticas, en obras, etcétera, etcétera. E iso é verdad. Por iso ningún equipo de goberno se mollou a dar este paso. E ora voulle facer a pregunta e voulle contestar eu, porque a facía o señor Triñanes. Por que se cambia a RPT? Xa o explicou, non se cambiou, se mellorou, ou creemos que se mellorou. Mire, señor Triñanes, é como se vostede, como traballador, lle di ao empresario como gestionar a súa empresa. É exactamente o mismo. Vale. Mire, estamos de interino este goberno? Pois claro que estamos de interino. Eso, yo escoito a moitos traballadores que din eso, que os políticos estamos de interinos. Sabe que traballadores din eso? Os máis aplicados. Entendeu o sarcasmo? Os máis aplicados. E, bueno, quedan 2 anos de interinidade? Pois claro que sí. Xa veremos. Que non vai decidir son os veciños e as veciñas de Boiro. Mire, para resumir e acabar xa este punto, mire, en política hai que botarlle coraxe, e iso que fixo este goberno. Digan o que digan, cumprimos cos traballadores, e sabe que lle digo? Estamos moi orgullosos. Moitas gracias. E agora pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? E abstencións? 8 abstencións. Moitas gracias, queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, é o expediente 1942/2025, a aprobación do proxecto básico e de execución da obra de rehabilitación da Casa de Cultura de Boiro, financiado pola subvención concedida mediante a orde TMA 178/2022 do 28 de febreiro, polo que se aproban as bases reguladoras da concesión de axudas para a rehabilitación de edificios de titularidade pública no marco do PRTR e Delegación de Competencias en Materia de Contratación do Pleno da Alcaldía do Concello de Boiro. Primer turno de intervención. Señor Triñanes, ten a palabra. En fin,
Acórdense que debatimos co 9 e co 10 tamén, vale? Sí, no, a ver, por comentar ya grosso modo, o tema da restauración, do arranxo do edificio da Cachada, da Casa da Cultura. Bueno, saben vostedes que foi un edificio que fixo o señor Velo no seu día, cando era alcalde, fixo o señor Velo non, foi durante a alcaldía do señor Velo, un proxecto que data do ano 83, 84, se mal non recordo, creo que había un anteproxecto do 84, despois se fixo así, polo que estuve mirando nas hemerotecas, e que necesitaba, bueno, como que di casi 35 anos, máis de 35 anos, necesitaba unha actualización. Entón, claro, en ese aspecto, pois se hai unha proposta de facer algo que facía que a todas luces era necesario, ben, o problema está en que, claro, unha cousa é facer que haxa unha necesidade, como en este caso, de rehabilitar ese edificio, e outra cousa é que a proposta que fagan vostedes sexa a máis convinte, non? Para empezar polo que vai a supoñer para o Concello, é dicir, despois do sacrificio que lle estamos pedindo aos veciños, que vayamos a pedir un préstamo de máis de 2,5 millóns de euros, para facer eso, claro, un se plantea se realmente era necesario unha obra desa magnitude. E despois, por un detalle, e aquí quero facer un paréntesis e unha especie de cuestión de orden. O sea, non me parece de recibo, creo que o señor Diáguez algunha vez xa yo ten botado en cara, que se nos entregue a documentación o mismo día do pleno. Porque hoxe se nos entregou o enlace aos planos. Me chegaron a 1 da tarde. Non, o sea, teño aquí, ou se quere fasolle copia da hora del recibo. É dicir, que eu vexo os planos, algo tan importante como é os planos deso, porque aparte voulle dicir a vostede por que é importante, desa obra que van facer vostedes e que me chega o mesmo día do pleno. Non sei se eran, cantos? 8, 9 documentos, cantos foron? O sea, e con toda a relación, con todo o que é o proxecto de obra e toda a historia me chegue o mismo día do pleno, como comprenderá, non me parece de recibo. Xa, para empezar eso. É dicir, sempre nos atopamos con sorpresas deste estilo. E se un revisa esa documentación, non é certo, é que eu aquí levo, sei se son 6-7 meses, e está a orden del día. Xa se lle marchou unha vez o PP por unha cousa similar, eu non me vou marchar, pero déxeme queixarme polo menos. O sea, non me parece de recibo que eu tiña que vir aquí a expoñer, basicamente porque aparte en eses planos se confirma unha sospeita que tiña eu. Van a reformar a Cachada, van a ampliar 530 e pico butacas, toda a historia, tal, non sei que, bien, van a ampliar a biblioteca, sala de informática, todo correcto, me parece estupendo, pero en ningún sitio pon que van a facer vostedes co local que había para a radio municipal. Por exemplo, é dicir, eu recórdolle que firmamos, cantas veces firmamos vostedes e máis eu? Mas eu, máis o meu... E eu tamén, que algunha vez polo medio estaba, e a miña compañeira, e o meu grupo, que íbamos a reabrir a radio municipal. Cantas veces o acordamos? Deixámoslo tantas veces e nunca a abriron. E agora, con estes planos que nos presentan, se consuma o total abandono de esa promesa e ese acordo que tiñamos entre a súa organización e a miña de reapertura da radio municipal. Non hai espacio de realmente, se quita... E, se confirma a sospeita que tiñamos nós, que a vostedes eso nunca estuvo na súa intención, nin a corto nin a medio plazo. Repito, o proxecto espero que non se convirta na próxima cidade da cultura de Boiro, non por a cidade da cultura, que está ben, e non por a Casa da Cultura, sino porque vostedes recordan o que pasou ca cidade da cultura. Empezou valendo 200 millóns e acabou valendo 400 e resulta que ao final hubo que aprobar prórrogas e cousas por estilo. A proposta que fan vostedes é moi optimista, en plazos, saben, para o que é, veremos se a cumplen, a ver se
si é así. E nada, simplemente recordar tamén outra cuestión, antes de ir a cuestións máis concretas no segundo turno. Está ben que arreglen no centro de Boiro, está ben que arreglen un edificio como a Casa da Cultura, pero recórdolles aquí, e recordo tamén á concelleira, non mo tome a mal en este caso, que aprobamos unha moción tamén e que existen as parroquias, e que existe Cabo de Cruz, e que hai que arreglar o centro de Cabo de Cruz. A ver se tamén traen esa... Non fai falta que sea tan millonario como esta, se cadra, pero, bueno, polo menos buscar tamén financiación para eso e non únicamente facer obras no centro de Boiro, sino tamén un pouquiño tamén nas parroquias, e esta é unha demanda da xente de Cabo de Cruz. Vostedes se comprometeu a traballar para eso, e, bueno, van pasando os meses, e o que vemos é que siguen traendo cousas para o centro de Boiro, pero non para Cabo de Cruz. No segundo turno afondarei máis o que é a cuestión do seu proxecto en sí e da súa obra en sí. Xa lle digo, eu atopome en esa tesitura. Sei que fai falta arranxar ese edificio, pero a proposta que fan vostedes non é a proposta que tiñamos, o que creemos nós que é a que máis convén a Boiro. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Primer turno de intervención, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben. Proxecto de rehabilitación da Casa da Cultura da Cachada. Eu pregunto, é necesaria a rehabilitación da Casa da Cultura? Sí? Sí, non? Sí? Necesita arranxo e melloras? Sí? Necesitas desde fai tempo? Sí? De feito, aquí, neste pleno, aprobamos por unanimidade en outros mandatos, mocións nas que se solicitaba precisamente estes arranxos e estas melloras. Pero esta rehabilitación pode facerse cun proxecto máis humilde? Tamén. O proxecto que nos presentan pode ser bonito, eu non digo que non, para gustos colores, moita xente puido velo nun vídeo promocional que anda rulando estes días por aí, pero ao mellor o que non sabe moita xente é o que custa este proxecto. Porque o proxecto inicial son 3.864.895,10 euros e hai que sumar 386.489,51 que estiman por variacións a final de obra e vaixenos a un total de 4.251.384,61 euros. E iso se chegan, porque temos aquí no concello veciño de Ribeira tamén o exemplo do auditorio que estaba estimado o proxecto en 2 millóns e pico e logo, na final de obra, foixe a 6 millóns. Estes 4 millóns, igual algunha xente, algunhas persoas pensan que veñen de outra administración, pero non é, non. Sí que ven, sí que é certo, que ven dos fondos NEST, ven unha cuantía por 1.529.072,41 euros, para ser exactos. Pero para pagar o resto, que son 2.722.312,20, o Concello ten que pedir un crédito. É claro que a Casa da Cultura necesita unha mellora, neso estamos todos de acordo. De feito, como dixen antes, xa o temos acordado aquí, pero tamén podíamos botar man dun proxecto menos faraónico. Sobre todo, se temos en conta as necesidades que hai en Boiro e que sigue tendo Boiro, porque algún exemplo xa se fuixo, moitos edificios públicos, como é o que acaba de dicir o compañeiro, o arranxo do Centro Social do Cabo de Cruz, que está literalmente, pero literalmente, caendo a cachos, o Centro Social de Cures, que, bueno, o tellado parece un xardín botánico, centros educativos que precisan arranxos, pero non só edificios. Boiro tamén necesita servicios básicos, como un saneamento integral a todos os lugares, que aínda non temos. Temos unha piscina que está funcionando a medias. Isto por poñer algún exemplo. E tamén aquí tivemos que escoitar ao concelleiro de Servicios Sociais dicir que o SAF non se podía municipalizar porque non lle daban os números ao Concello, pero, bueno, xa explicaron aquí co RPT que para eles o Concello é unha empresa, e como non lle daban os números ao Concello, un servicio básico, un servicio de primeira necesidade, como é o servicio de axuda no fogar, non se pudo municipalizar. E agora resulta
que podemos meter máis de 4 millóns nun só inmoble. Cando hai inmobles espallados por todo o Concello que necesitan arranxo, podemos meter nun só inmoble máis de 4 millóns de euros. Este proxecto é o proxecto claramente dunha obra faraónica e non acaba aquí o gasto, O gasto non acaba aquí, porque primeiro hai que construíla, pero posteriormente hai que dotala. Pensamos, dende o BNG pensamos que un proxecto de rehabilitación de menos cartos sería suficiente e estaría igualmente as necesidades cubertas. E, polo tanto, non imos a apoiar o proxecto que nos presentan, que a todas luces é o Gaiás de Martiño. Nada máis, grazas. Muchas gracias, señor Suárez. Señor Díaz, tenga palabra. Primer turno de intervención. Muchas gracias, señor presidente. Señora concejala de personal, cando volva a RPT a tal, lle contestarei a todo eso. Por supuesto. E si quiere tamén me llama, que non mordo, e tamén yo explico. Bueno, el proyecto, como bautizaron, o Gaiás de Martiño, bueno, non está mal. Vale. A mí me vale, si a usted lle vale, señor presidente, me vale tamén. O Centro Social de Cabo de Cruz costou 1.290.000 euros. Ten 100 metros cuadrados menos. Métense nunha obra de 4 millóns, vamos a falar en números redondos, métense nunha obra de 4 millóns, evidentemente, han pasado anos, señor Luís, non se altere, xa han pasado anos. Joder. Bueno, costou 1.290.000. E tamén tiña unha subvención de $500.000, que tuvimos que justificarnos recién chegados, por certo. E siga a acabar o carallo do Centro Social. Perdón pola expresión. Pero bueno, creo que é elocuente a expresión do tema. Vale. 4 millóns que van a meter aquí. E como digo eu, ten bicho dentro. Ten bicho dentro, eu vou explicar moi sencillo. A vostedes lles deron esta subvención o 22 de junio do 2023. O poñen ustedes nos papeles, Vale. Este proxecto, hasta a día de onte, non sei se hoxe xa lles han comunicado a prórroga que solicitaron hasta 31 de diciembre, ten que estar ejecutado, pagado e justificado, creo que es a 30 de junio de 2025. Si no, se pierde el 1.529.000 y pico euros. Es decir, como digo yo, tiene bicho adentro. Es decir, si no llegamos al 30 de junio, no sé si hoy les han comunicado esa prórroga hasta el 31 de diciembre, no, bueno. 30 de junio perderíamos 1.500.000 y pico euros a mayores, ¿vale? Algo más, creo que son datos objetivos, que no nada más. Bien. La obra, hoy viene la aprobación del proyecto y se aprueba el préstamo y todo esto. La obra hay que licitarla, darán ustedes un plazo de licitación, lógicamente. Se adjudicará. Al que se le adjudique tiene un plazo para presentar, normalmente suelen ser 10 días hábiles, para presentar la documentación pertinente. Voy a ser generoso. 30 de mayo. No me dan los plazos. 30 de junio. Tendrían un año justo. La situación en la construcción, ya no digo por la mano de obra, digo por la necesidad, y sobre todo que vienen los meses de julio y agosto, son problemáticos para los que saben algo de construcción, para conseguir suministros y demás. Puede retrasar este tema, pues bueno, con un poco de suerte estarán funcionando en condiciones, hombre, pues allá septiembre. Hay que echarle valor. O ser muy atrevidos, que no sé si es lo mismo. Pues eso es lo que quiero decir de datos objetivos, nada más. Creo que lo dice todo, pero bueno. Porque el cronograma, que
que presentan ustedes en el proyecto que se traen ustedes a aprobación, la ejecución es de 12 meses. Van ustedes, lógicamente, licitarán se la adjudicarán a aquellos que reduzcan la ejecución, lógicamente. El problema es que después cumplan. Ese es el problema. Y tal como está la situación actual, si aprietan mucho en la reducción de plazos, que tengan suerte y se les presenten muchos. En cuanto al proyecto, mire, tal donde está situada la Casa de la Cultura esta, la verdad que es una pena que yo recuerdo cuando yo estuve en la oposición por primera vez, recuerdo que venía el Plan E y había un dinero para todos los ayuntamientos, aquella ingente dinero que vino. En aquella época se propuso proponía el equipo de gobierno, presidido por el señor Deira, hacer el parking de Anigral, ¿no? Nosotros le dijimos en aquel momento que lo lógico, con el dinero que costaba aquello, era empezar a hacer un parque subterráneo en la calle ancha, como se hace en las ciudades, por fases, ¿no? Se hace una pequeña fase, no tiene curvas, es prácticamente recta, y se podía etar. Es más, le decíamos que podía empezar en aquella zona, más o menos, que era la menos complicada para el tráfico, ¿no? Bueno, se hizo lo que se hizo y creo que no tiene, digamos, la funcionalidad para la que se había previsto, ¿no? Es una pena que ustedes no hayan texto consultado. Yo creo que es una oportunidad en este proyecto que se pierde haber movido, lógicamente ustedes lo hacen como rehabilitación, por eso reciben el 1,5 millones. Es una pena, incluso a lo mejor haciéndolo nuevo todo, hubiese salido algo más barato, por los temas de ejecuciones y demás. Yo le he preguntado a varios arquitectos y me dicen que sí. No le digo que van a ahorrar la mitad, pero que se ahorran dinero. Vale. El haberlo traído mejor hacia adelante y aprovechar el mismo y haber metido un parking que daba en el centro del pueblo, ¿no? Ya que se hace la estructura, pues bueno, es una pena. Tal. También entiendo que es desproporcionada la inversión, como ya dijo algún compañero, sobre todo para el uso que tiene el local, ¿no? Evidentemente no hay actuaciones todos los días. También es porque, evidentemente, las actuaciones cuestan. Es raro que venga nadie a hacer gratis una actuación. Y el servicio en cuanto a oficinas, no, evidentemente es obsoleto el local, pero bueno, era funcional. ¿Que necesitaba un lavado de cara? Sí. ¿Con este megaproyecto? Yo creo que no. Y sobre todo lo que comenté antes, ¿no? El tema de que tenga, como digo yo, que tiene bicho dentro, preocupa porque es 1,5 millones de euros, 1,5 millones, que puede pasar a formar parte de la deuda del concello, porque no creo que haya en ese momento esa partida para poder dedicarla a la misma. En este primer turno, nada más. Muchas gracias, señor García Díaz. Primer turno, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Proponse hoxe para a súa aprobación en pleno o proxecto básico de execución da obra de rehabilitación da Casa de Cultura Ramón Martínez López, unha edificación punteira no seu momento, en un emprazamento perfecto para ser un polo de atracción para a veciñanza a hora de concentrar a actividade cultural da localidade, pero que empeza a dar as súas mostras de obsolescencia. Había actividades onde se empezaba a quedar pequena. Había xente que tiña que quedar fora debido ao aforo, ademais de que non se podía programar ali moitas das actuales obras porque presenta certas limitacións que non o fan posible. Por todo isto, alá polo ano 22, cando saíron os fondos europeos para a rehabilitación de edificios públicos, pensamos que podía ser unha boa oportunidade para plantexar a reforma deste edificio, como digo, emblemático. Esta proposta acadou unha subvención de máis de 1,5 millones de euros e hoxe o que traemos aquí é o proxecto definitivo para a rehabilitación integral da Casa da Cultura de Boiro, un proxecto onde traballou un número importante de profesionales, cada quen na súa especialidade, dende enxeñería e eficiencia enerxética, dende aqueles primeiros bocetos de María López Oliveira ata o resultado final, todos eles baixo a supervisión do arquitecto municipal
do Departamento de Urbanismo co arquitecto municipal Emilio Piña á cabeza. Un proxecto que, como xa se dixo, acada un importe total de 3.864.895,10 euros. Un proxecto que busca modernizar unha edificación pública que está cerca dos 40 anos de vida, que procura un novo auditorio polivalente e con proxección de futuro, que pasa a ter unha capacidade de 535 butacas, aumentando un 46% as actuais, a maior capacidade de todo o Barbanza nunha instalación destas características. Un novo espazo para a biblioteca, con salas para o estudo, con salas para o uso de novas tecnoloxías da información, cunha pequena ludoteca infantil para achegar a lectura aos máis cativos. Todo isto en unha nova dimensión que converte a edificación actual de 1.792 metros cuadrados en un edificio de casi 3.000 con un balerxe enerxético anual cero. Un edificio que pasa de clasificación enerxética E a clasificación enerxética A. É totalmente accesible dende a rúa, dende a propia beira rúa da calle Ancha será accesible toda a construcción. Unha edificación que polos bocetos presentados parece que está a gustarlle a veciñanza e que estamos ansiosos de ver como comenzan as obras, de ver a execución e de disfrutar da edificación o máis axiña posible. Para poder acelerar os prazos, que por outro lado implican poder cumplir ca subvención, delegase na alcaldía a competencia para a tramitación da contratación. Como decía, estes son os primeiros pasos de un proxecto ilusionante que vai poñer a Boiro unha vez máis na cabeza da promoción cultural como xa o fixo fai 40 anos atrás e que volva a selo unha vez máis. Dentro do Goberno traballamos para que sexa do agrado da veciñanza que poidan disfrutalo o máis axiña posible. É un proxecto para os próximos 40 anos. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Señor Teniáns, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pois aquí, en canto a este proxecto, atopámonos co dilema que lle mencionei antes. E como supoño que aquí a cuestión, como a venderán vostedes, é lo de siempre, ou comigo ou contra mí, si lle decimos que non estamos a favor de que se arranxe eso, como dixeron os compañeiros, pero non estamos a favor da súa proposta porque a consideramos un pouco, non vou dicir desproporcionada, pero quizáis demasiado, non sei, 532 butacas, ao millor, di vostede que veces que se quedaban xente fora nos aforos, actos moi puntuais, unha vez ao ano. Eu non sei se realmente fai falta ese gasto. Si é certo que o tema de camerinos e tal para as obras de teatro sí que facían falta, pero despois, volvo a repetir, voto en falta outra serie de instalacións que se podían haber aproveitado, xa que facían este gasto para poñelas a andar e non o fan, e as enterran definitivamente, como é o tema da radio municipal. Entón, claro, hai que rehabilitar a cachada, como dixeron os compañeiros, é unha cousa que xa veo pleno antes en outras ocasións, pero o seu proxecto, sinceramente, a min non me convence nin polas dimensións do mesmo, nin incluso polo fondo do mesmo. Se podía haber feito de outra forma, como lle estou dicindo. Xa lle adianto o noso voto, nos vamos a votar abstención ao que é o proxecto por este tema, e o que sí que non vamos a votar, que vamos a votar en contra, vai a ser o tema do préstamo. É dicir, sinceramente nos parece unha fórmula moi simple. Podías haber axustado máis os cartos, vamos endevedar o Concello por, creo que son 25 anos, corríxame, 20 anos, corríxaseme se me equivoco, aínda casi, como a quen día, estamos acabando de pagar isto. E recórdame a este Concello, me refiero a este edificio, e recórdame a esa obra en particular, salvando as distancias. Creo que se podían buscar outras fórmulas, vostedes sabían, tiñan coñecemento desta subvención desde hai tempo, e se podían buscar proxectos un pouquiño máis axustados sin pedirlle un esforzo que ao final pagarán os veciños. É dicir, cando pedimos un préstamo, pois, bueno, sabemos que ao final cando pagan son os veciños e vai en detrimento de outras inversións que se poderían haber feito. Por exemplo, o Centro Social de Cabo de Cruz que lle comentei antes, falando de temas da mesma relación. Non estamos de acordo co gasto, nin como se vai a repartir ese gasto e esa cuantía, polo tanto, vamos a votar en contra deso porque creemos que hai outras fórmulas, aínda que si lle recoñecemos
que evidentemente ese edificio necesitaba unha actualización. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Tenianes. Una Suárez, ten a palabra. Gracias. Ben, ao principio do pleno falábamos de agrupar uns puntos que estaban relacionados con esta aprobación ou votación do proxecto da rehabilitación da Casa da Cultura. Está vinculado ou relacionado co punto 9, que é operacións de crédito, que é o que falaba na miña exposición inicial, que para poder pagar estes máis de 4 millóns de euros vai haber que pedir un crédito, o que significa hipotecar Boiro durante 20 anos. E nós, evidentemente, estamos en contra. Outra cousa que non se está tendo en conta vendo o proxecto é que se van a talar árbores. Outro arboricidio ao currículum deste goberno. Pois tampouco estamos de acordo. Sentindo moito, nós imos votar en contra. Gracias. Muchas gracias, señora Suárez. Señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Pasóuseme, señor Xurxo, voulle explicar o da transparencia deste punto. Señora secretaria, yo el lunes estuve aquí porque no había el proyecto. En lo que mandaron ustedes no había el proyecto. Tengo entendido que tienen que estar a disposición de los distintos concelleiros la documentación del Pleno. He hablado usted no estaba, he hablado con el técnico de Administración Xeral, el señor Severino, me dijo que no, que no lo había, que no podía acceder. Bueno, y que tenía que hacerlo a través del Gestiona. Saben ustedes que para Gestiona teníamos que tener unas claves con el certificado digital. Esto que les digo pueden ustedes confirmarlo con él después. Los certificados digitales, no sé si es por la cebolla o sin cebolla, no funcionaron en los días siguientes al apagón, y entonces había que tener la clave y todo eso. Bueno, cuando consigo acceder, en la Gestiona no está el proyecto. Hoy, esta mañana, a primera hora de la mañana, he venido a ver el proyecto. El proyecto. Transparencia. Hombre, los expedientes... Perdón, no sé si el teléfono, el micrófono no tiene encapado. Ahora sí, vale. Pues sería el tono de voz también. Entonces, los expedientes no están a disposición de los concelleiros cuando vienen y tal. Yo entiendo que tenemos una secretaria no todos los días, y que no es culpa de ella, lógicamente, pero los expedientes, si no los custodia ella en ese momento, creo que hay técnicos suficientes y con la experiencia suficiente para custodiarlos y para que cualquier concellero que venga a preguntar por alguna documentación pueda acceder a ella. Bueno, pues señor Xurxo, por eso recibió usted hoy a la 1. Bueno, yo lo recibí un poco antes, yo creo que eran las 11:30. Por correo, bueno, un enlace para acceder al mismo, ¿no? Bueno, eso es la transparencia. Nosotros cuando gobernábamos procurábamos mandar todo y si no estaban a disposición de los señores concelleros, usted lo ha sufrido. Solo protestaba el de siempre, en aquella época, se lo mandaras o no. Pero la realidad era esa. Bueno, pasemos al tema. Mire, nos vamos a votar en contra y sobre todo por varias cuestiones. Como antes di la fecha del 22 de junio del 2023, casi 2 años después, traen ustedes para aprobar el proyecto y todo eso. Estos 2 años ustedes tuvieron la oportunidad para gestionar otras ayudas en distintas administraciones. Lo voy a decir así, Diputación. La Diputación a 31 de diciembre en el arqueo de caja tiene 440 millones sin usar. La cifra es exacta, ¿no? Vale. En la Xunta de Galicia, que nosotros hicimos en aquel momento, yo ya le digo para cosas que hicimos nosotros también, ¿no? A través del Instituto Gallego da Vivenda de Solo hay unos préstamos a cero
a tipo cero de interés, que con eso se hizo la obra del Pazo de Goyáns, a cero tipo de interés y tal. Pues no sé si la han solicitado o no la han solicitado. En el expediente que ustedes nos dejan ver no aparece nada de eso. Entonces entendemos que le ha faltado un poco de trabajo para reducir la carga, digamos, prestataria al concello, ¿no? Ya le digo, no sé si han tenido muchas solicitudes de hacer esa obra. Sí, a mí, sin embargo, me llegan solicitudes por el abandono de los parques infantiles, por la deficiencia en muchas instalaciones deportivas, y esta es mía. Señora, usted que gestiona allí el Pazo de Goyáns, hacía tiempo que no veía yo un enganche de agua aéreo. Ya lleva un tiempo largo, ¿no?, para subsanarlo, por un cable eléctrico, además. Está bien. Pues son cosas que hay que subsanar, ¿no? La nave de piragüismo ni se sabe. Esto me lo llamaron hoy, para decir eso. Pues mire, ¿qué quiere que le diga? Nosotros no vamos a aprobar el proyecto y, lógicamente, entendemos que el préstamo de ninguna manera, y sobre todo cuando se presume de una excelente salud económica. Entonces, pues bueno, nuestro voto no vamos a intentar justificar, no creemos en el proyecto, creemos que es un proyecto exagerado, sobre todo por la funcionalidad del mismo. Entendemos que en la situación actual y con lo que se va a gastar se podía hacer otro tipo de edificio. Ya no digo que tenga más aforo el salón de actos, porque eso me pareció, vamos a tener el más grande, me refiero al salón de actos. Pues bueno, es a ver si quien lo tiene más grande, pues bueno, pues vale. Porque entendemos que en la situación que está, y a ustedes que les gustan tanto el tema de tráfico, podían aprovechar para hacer un edificio adecuado a las circunstancias y generar esas plazas para todos los vecinos de aparcamiento. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz, ten su segundo turno. Ten a palabra. Sí, en este segundo turno, pois, bueno, tratar o tema da operación de crédito, que por parte dos portavoces da oposición centraron un pouco as súas intervencións en este punto. Bien, os plazos son os que son, o galla non se cumpran as previsións que di o portavoz do Partido Popular e se xamos capaces de sacar o proxecto adiante, pero temos que sacar xa. E claro, nós do Ministerio xa trouxamos unha subvención de 1,5 millón. Polo Conselleiro de Cultura seguimos a esperar pola cita. E non é que teñamos especial ilusión nas citas da Xunta de Galicia, porque evidentemente, se non os trataban vos a vostedes, ben a vostedes cando iban, menos nos van a tratar a nós, porque vostedes supoño que irían polo Clube de Remo e pediron crédito. Non lle deron nada para o 1,5 millón de euros do Clube de Remo, non lle deron nada. E pediron vostedes tamén para o Pazo de Goyáns e deronlle, pero houbo que devolvelo todo. Crédito sin intereses, sí, pero crédito. Sobre esa línea a que me fai referencia, non saleu esta anualidade todavía. A 2025 non. Estamos á espera de si sae e temos encaixe en ela, que suele salir no mes de maio. No mes de maio cando suele salir esa línea. Ben, bueno, pues temos que salir na contratación e salimos na contratación con un crédito. Porque, sí, os pobres medramos a crédito. A crédito temos un Clube de Remo, a crédito temos un Pazo de Goyáns, a crédito temos este edificio. E a crédito vamos a ter a Casa de Cultura para os próximos 20 anos, esperemos. 40 anos, perdón. Esperemos que sexamos capaces de sacalo adiante. Os pobres, eu medro a crédito tamén. Cando quero facer a miña casa, tuve que ir a hipoteca, senón non era capaz. Os pobres medramos a crédito, non queda outra. Triste, pero é a realidade. Eso non quita que estamos a contratar unha póliza de crédito. E entonces vamos a ir pagando intereses en función de como vayamos facendo uso da mesma. Entonces vamos a seguir traballando
vía Ministerio, vía Xunta de Galicia e, como non, vía Diputación tamén, para ver se conseguimos abaratar o crédito de algunha outra forma. Temos xa unha subvención de 1,5 millón para un proxecto de 3.800.000, pero vamos a seguir traballando para intentar abaratala se cabe un pouco máis. Por contestar algunhas das cousas que se dixo, antes protestaba un porque non lle chegaba a documentación. Sempre protestaba o mismo, bueno, agora tamén. Claro, agora tamén. A ver, convocáronse as comisións informativas, isto para os veciños que nos están a ver, porque vostedes isto xa o saben, e fan política de desgaste con este tema, pero esta resposta que vou a dar agora non é para vos, non é para vostedes, perdón, é para os veciños que nos están escoitando. Convocáronse as comisións informativas o día 21 deste mes, hoxe é 30. Hoxe é 30, o día 21 os concelleiros tiñan información dos puntos que se iban a tratar nas comisións informativas e a continuación dos que se iban a tratar no pleno. O día 21, hoxe parece ser que estuveron aquí en Secretaría e un par de horas despois tiñan o proxecto no seu correo. De haber estado o día 21 ou 22, entendo que Secretaría lle houvese facilitado ca mesma diligencia que o fixo esta mañá. E terían vostedes 8 días, se non querían vir a consultar aquí o proxecto para telo á súa disposición. Pero non, veñen hoxe ás 12 da mañá. Bueno, para os veciños, repito, para os veciños que nos están a escoitar, non agachamos nada porque a lei non permite agachar nada. Isto ten que estar a disposición dos concelleiros e teñen que telo para poder dictaminar e para poder tomar a decisión que teñen que tomar no pleno, teñen a súa disposición desde a convocatoria das comisións informativas. Mais cousas. A señora Suárez falou aí dos precios, eu entendo que non está ao día en canto ao custe das obras, e despois faloume de Cabo de Cruz. E mire que me costa atacar ao BNG, cóstame. Pero é que a veces fan afirmacións, claro, que me veña a presumir dun edificio como é do Cabo de Cruz, que está sin acabar a día de hoxe, que está sin acabar, que é un proxecto seu que non acabaron, que me veña a decir que vamos a gastar moito na cachada. Bueno, vostedes non gastaron moito en Cabo de Cruz e está sin acabar o edificio. E está sin acabar o edificio. Entonces, nós queremos un Cabo de Cruz para a cachada? Non queremos un Cabo de Cruz para a cachada, e por iso poñamos que non poñamos nosos cartos do proxecto, eso hai uns técnicos que din isto costa isto. E intentamos aforrar na redacción porque fixemos o posible e o imposible para que salira dende o arquitecto municipal dirixindo todo a complexidade que ten redactar un proxecto desta índole. Deso non dixeron nada, dos aforros que se conseguiron por redactar o proxecto dentro da casa, deso non se comentou nada, pero digo eu que para eso estou aquí para recordarxo. Entonces, claro, me falan de que o proxecto é exagerado, pero queren un aparcamento subterráneo a poder ser para que se podan aparcar os vehículos. A ver, vamos a eu tamén quería un aparcamento na calle Ancha, eu tamén quería un aparcamento soterrado na calle Ancha, tamén é unha ilusión que teño de fai moito tempo, pero temos que ir ao que podemos ir. Que facemos? Un proxecto para 5 anos ou 6 ou 7 e despois volvemos a facer outro? Non sei. Planteamos un edificio que o que está, que se usa como se usa, que foi un avance na súa época, durou 40 anos, está a punto de cumplilos. E aí está, dando o servicio que ten que dar. Nos agora vamos con outro para outros 40 anos, dixeno antes. E iso ten o custe que ten. E iso que intentamos medirnos, Pero, bueno, hai que cumplir unha serie de eficiencias, hai que cumplir unha serie de accesibilidade. Bueno, os custes dos edificios a día de hoxe, bueno, é que me acaba de comparar os metros cuadrados do ano 2007 de Cabo de Cruz cos do ano 2025. A ver, é que non sei, que valía un piso en Boiro no 2007, que non teño referencia, porque 40.000, 50.000 euros, 60.000, hoxe valen 200.000. Claro, é que estame a comparar cousas que non son comparables. Non son comparables. Que son moitos cartos? Sí, para mí tamén son moitos cartos. Son moitos cartos para todos os veciños. Pero que queremos? Queremos un proxecto para 5 anos e despois volvemos a facer outro? Non sei.
repito, estamos facendo un proxecto para os próximos 40 anos. Nada, por último xa, desproporcionada a inversión. Sí, bueno, eu acordo das críticas que tuvo este Concello cando se planteou o proxecto por parte do Partido Popular, e a verdade é que eu escoito moita xente que nos visita por primeira vez e quedan abraiados co Concello que temos, e nos dan enhorabuena como sociedade, o sea, como grupo como miembros deste Concello, e nos din que dá gusto entrar aquí. Claro, as cousas costan o que costan, e repito, non estamos exagerados, por moito que vostedes digan, poden falar con calquera técnico, non estamos sendo exagerados, estamos indo o esencial para poder dar cabida a todo o que se está prestando ali e o que se vai a seguir prestando nos próximos anos. Estamos moi ilusionados e queremos que isto sexa unha realidad, se pudera ser mañán, que non sexa pasado. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 3 do orden do día. Votos a favor? É o punto 3, perdón, é o punto 3, vale, depois vamos a votar de forma separada, perdón. Vamos a votar o punto número 3, vale. Venga, votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra? 7 votos en contra, abstencións, unha abstención, polo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Ahora vamos a votar o punto número 9, que falamos que era relacionado, vale? Votos, punto número 9, vale? Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra? 8 votos en contra, e abstencións 0. Queda aprobado este punto número 9 do orden do día. E agora vamos a votar o punto número 10, vale, do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra, e abstencións 0. Queda aprobado este punto número 10 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 do orden do día e o expediente 1876/2025, convenio entre a Secretaría de Estado de Seguridade e Dirección General de la Guardia Civil e o Concello de Boiro, a Coruña, en materia de seguridade. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra a señora Suárez. Ben, gracias, señor presidente. Bueno, pois neste punto 4 quería pedirlle ao señor Ruiz que non poña na miña boca palabras que eu non dixen, que non faga demagoxia, por favor, que non faga demagoxia, que se defenda con outra ferramenta que non sexa poñendo en boca da xente cousas que non dixo. Quero aclarar que eu non presumín para nada dese centro social, simplemente dixen que a día de hoxe, 30 de maio de 2025, ese centro social estaba caendo a cachos. É algunha mentira iso? Que vostedes non acaban de chegar, agora teñen a maioría absoluta e levan 2 anos no goberno, pero xa estuveron 4 anos anteriores, levan 6, parte de culpa terán de que non se acabara e de que este caendo a cachos máis aínda. Señora Suárez, poñanlle remedio. Vai ao punto, por favor. Sabe que non. Home, que diga que ese centro social é obra do goberno do BNG, que o sepa o BNG nunca tivo maioría absoluta. Chamando PSOE, vostedes estaban no goberno. Non sei, que quere renegar dos anos que estuvo co goberno? Eu volvo a repetir, por favor. Vale, gracias. Algún turno máis? Sí, ten a palabra. É o primeiro. Quero o primeiro, sí. Sí, ten a palabra. Vale. Sí, tengo... Sí. No, pero mire, le estoy preguntando, hombre, le estoy preguntando. Entonces, claro, venga, vamos allá. Muchas gracias, señor presidente. Por alusiones, señor Luis, mire, no hay peor demócrata que aquel que cercena los derechos al acceso a la información a su oponente. Y seguiré protestando todos los días que me falte un documento que yo entiendo que tenga que estar. Y si usted considera que no tiene que estar, como me dijo en el primer turno que no tenía que estar en el informe de intervención, que yo le dije que doctores tiene la Santa Madre Iglesia, nada más, a ese tema,
Perfecto. Mientras falte la documentación, y yo, mire, efectivamente, el día 21, y se nos pasa la documentación, un tocho así de papeles, tenemos que mirarlo, lógicamente. Yo sé que usted tiene una capacidad que no tenemos los demás para mirarlo todo en 15 segundos. Los demás trabajamos, no estamos liberados, ¿vale? Entonces, no tenemos la capacidad. Pero es que la documentación que nos entregan, usted ya la vio antes, porque, es más, concretamente el tema del proyecto viene de su concejalía. Por eso protesto. Y protesto con razón, y usted lo sabe, porque usted, cuando estuvo en la oposición, se le mandaban, si no se le podía mandar todo el proyecto, porque era muy grande, se les mandaba lo básico, y del resto podía acceder. Y siempre que vino, ¿verdad que pudo acceder? ¿O hubo algún día que no pudo acceder? Incluso sí, aquel día que fuimos por otro tema, que se acuerda, el alcalde y yo. Sí, pero pudo acceder, ¿verdad? Yo no pude acceder el lunes, a lo cual tengo derecho. Y usted mintió antes, porque yo no pude acceder a esa documentación. El lunes no pude acceder. El martes ya no vine, ¿vale? Porque pasó algo. Entonces vine hoy, miércoles, digamos el día siguiente hábil, a primera hora, por cierto. A las 8:30 estaba aquí, preguntando por ese tema. Balones fuera. A las 11 se me llama por teléfono y se me dice, ya tienes el enlace de ese asunto. Entonces, es que no estaba a nuestra disposición. Y sí pude acceder al Gestiona. Y en el Gestiona no está el proyecto. El cual debería estar, pero no está. A lo mejor eso es lo que tendría que usted explicar, porque no está en el Gestiona el proyecto que vamos a aprobar. Y al cual ustedes nos dan acceso. Restringido, lógicamente, pero nos dan acceso. Y ese era un documento fundamental, porque era lo que estábamos aprobando. Creo que he sido bastante elocuente. Y en cuanto al precio de los pisos, revise usted la compra de los pisos, que se sorprendería, y sobre todo cuando subieron los pisos en este país. En este primer turno no tengo nada más que decir a Guardia Civil. Pero eu sí que teño que dicir, e tamén vou ser elocuente, non se preocupe que o viernes vou arreglar isto, non vai ter máis excusas posibles, xa verá. O caso que a decisión que vou tomar non lle vai gustar a vostedes, non se preocupe. Primer turno, primer turno. ¿Está usted amenazando? No. No, no, usted me está amenazando. No, usted acaba de hacer una y dice, hombre, es que mire, he visto, desde que estoy en este pleno, he visto dos casos, la amenaza suya y un golpe con un puñetazo encima de la mesa de un alcalde nacionalista. Es la segunda. No, a usted solo le faltó dar el golpe encima de la mesa. Oiga, si a usted le parece mal, mire, lo que no se puede hacer es cercenar el derecho de un concejal a acceder a la documentación. No, yo lle dicen eso es una vergüenza. A ver, non faga teatro. No, es una vergüenza. Non faga teatro. No amenaza, ni teatro ni nada. No faga teatro, que eu non amenacé. Usted lo que tenía que pedir es disculpas por la amenaza. Bueno, a ver, eso empezando por ahí. Non lle amenacé. ¿Cómo que no? Pero vamos a ver, como dice usted, está grabado, salvo que lo capte. Hala, venga. Eu digo que vamos a facer ben as cousas. Me va a abrir un expediente, como algún trabajador, por no estar de acuerdo con usted. Venga, hala, venga, xa está. O amenazar a algún familiar, también. Ya está, sí. Va a hacerlo usted, eso. Pero ¿qué dice, hombre? Venga. Sí, no, ¿qué dice? Ya le irá llegando todo. Tenga palabra, señor Ruiz, venga. Gracias, señor alcalde. Vamos a falar da Garda Civil. Proponse ao pleno a forma de un convenio entre a Dirección Xeral da Garda Civil e o Concello de Boiro para a maior eficiencia na coordinación entre os corpos e forzas de seguridade dependentes de ambos órganos no ámbito do noso Concello. Unha relación que está a ser necesaria, que está a ser fructífera, como así o reflicten as cifras que se presentan nas últimas xuntas locais de seguridade e que queremos que vaya a máis, que se aproveiten todas as ventaxas que poida dar este traballo conxunto entre dous corpos que operan no mesmo ámbito territorial e que todo iso redunde en beneficio da seguridade cidadá dos nosos veciños. Creemos que pode ser moi beneficioso, xa que contamos cunhas dependencias da Garda Civil no noso territorio, do cal nos temos que saber aproveitar e saber exprimir os medios que temos ao noso alcance para, como digo, mellorar na seguridade cidadá. Por eso solicitamos o voto favorable. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Alguén? No? Pasamos a... Sí. Ten a palabra. Simplemente anunciar estamos de acordo co fondo da moción, o que o programa marco, bueno, que fan vostedes. É a súa proposta. Veremos se realmente se cumplen cas
cos obxectivos que son aumentar a seguridade no Concello e, bueno, é a súa proposta, por iso nos vamos a abster. Un detalle solamente, eu non son adivino. É dicir, a min ustedes me dan uns expedientes o día 21, eu teño tempo que teño para miralos e creo que eses expedientes son os que hai. Non son adivino para saber se hai máis, menos, se falta un ou se falta outro. Recibir porque tampouco soy un arquitecto, a miña rama profesional é outra. Entón, se recibo a última hora, como comprenderá, eu... E aparte non era precisamente calquera cousa, eran os planos do edificio. Nada máis, non me contestou o tema da radio. Nada. O punto, que nos astemos. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis neste segundo turno? Non? Pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 0 votos en contra. Abstencións? 8 abstencións, por lo que queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. É o expediente 5362/2024, resolución de recurso de reposición presentado pola Confederación Intersindical Galega ante o acordo plenario do 21 de novembro de 2024. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Triñanes. Gracias, señor presidente. Outra vez, é a terceira vez que falamos do mesmo asunto, da súa proposta do SAF. Eu volvo a recordar as palabras do señor concelleiro, primeiro día, cando nos vendeu que esta proposta tiña o acordo dos traballadores, o acordo dos sindicatos, e resulta que cando se tuvo que demostrar se realmente era verdade, pois non é verdade. Temos dúas alegacións, tanto das empresas suministradoras como dun sindicato, foron ao Tadgal, eu xa lle digo, sorprendentemente gañaron, non mo esperaba, e non mo esperaba, basicamente, gañaron por 2 días. Se presentan 2 días máis tarde, non gañan. As cousas como son. Pero, máis alá das cuestións xurídicas, que sabemos todos como é a lei e lo retorcida que é, e é mellor un mal acuerdo que un buen juicio, evidentemente, o certo é que as matemáticas siguen sendo valendo. Por moito que un juez diga que 2 e 2 son 5, son 4. E é o que unha das cousas que din en este caso a CIGA, na súa argumentación, que tamén era o que dicían as anteriores alegacións, que basicamente vostedes estaban infravalorando o incremento retributivo das traballadoras en esta proposta. Basicamente poñían un IPC de 1,5%, no momento en que se trouxe a pleno xa era do 2,4% e a final de ano foi o 2,8%. Póñanse como se poñan, xa lle dixen no seu día, recorda aquel pleno, xa lle dixen en plan, aínda que gañen, eu vía difícil que gañaran, pero dixen non o vía imposible, aínda que gañen, gañarán legalmente, pero moralmente non é moral, porque implica iso. E, por favor, non me diga vostede, es que as empresas tendrán que cumplir igual con os seus sueldos. En fin, veremos a conflitividade laboral que vai xenerar eso. Vostedes mismos, na resposta que fan, na alegación que fan ao Tadgal, recoñecen que non é un proxecto, non é unha proposta a largo plazo, léanse o que poñen, e que precisamente por iso mismo din, e o usan como xustificación, que é únicamente un documento válido para un ano, que los outros serán prorrogables. Nin vostedes mismos confían en que a súa proposta se poida manter no tempo. Pasando xa a cuestións máis de fondo, recórdolle que a nosa proposta, e a que votamos aquí, sei se, por lo menos os grupos que no seu día, na anterior legislatura, apoiamos a investidura do alcalde, apostamos por a municipalización. Vostedes, en vez de traballar dende aquel entón por a municipalización, o que nos traen é unha continuación do servicio privatizado. Vimos de aprobar unha RPT, se as traballadoras que van a estar subrogadas a unha empresa, se vos estuverades traballando para o Concello de Boiro, estaríades na RPT
con un nivel 14 e cobrando bastante máis do que cobrades agora. E con as actualizacións conforme ao que marca a lei, non dependendo de que se prorroguen e que se subroguen ano tras ano e a ver lo que pasa este año, que é basicamente a proposta que fai o goberno, ainda que presuma que vai a gastar moitos cartos en eso. Eso é basicamente o que hai. Por que non traballaron por a municipalización? Hoxe sei que vai ser a súa intervención, me va a hablar de su proxecto, pero o seu proxecto tiña que haber sido a municipalización. A partir de aí, todo o demais, sinceramente, non decae por coherencia, por incoherencia en este caso. Se votan a favor da municipalización, non entendo como non o sacan adiante cando ademais outros concellos o están facendo. Ben, non municipalizan, abocan as traballadoras a unha pérdida de poder adquisitivo. Naquel momento, sei que vostedes din que é demagóxico, importame bastante pouco, porque as matemáticas non son demagóxicas, son as que hai, e as sumas e as restas, pois importa ben pouco que en goberno e que en estea na oposición. As subas salariais que tuveron vostedes son magnitudes, bastantes máis magnitudes que o traballo, non o seu soldo, que eu non estou en contra de que vostedes cobren un soldo, ojito, pero, igual que pasaba no episodio anterior, ao mellor estamos falando de soldos un pouquiño desproporcionados, a suba do seu soldo é inferior ao que cobra íntegramente unha traballadora do SAF. E se quere votamos as contas. Entón, con estes mimbres, e a pesar de que xurídicamente, pois esta vez se levaran o gato á agua, e por ser coherentes co que votamos no seu día e co que defendemos no seu día, vamos a seguir votando en contra, vamos apoyándonos e vamos a seguir pelexando porque espabilen e cumplan a súa promesa de municipalizar o servicio, que é o que teñen que facer. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Teñanes. Señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois, evidentemente, imos votar en contra de desestimar este recurso. Un recurso, como se dixo, presentado pola CIGA ante as condicións do expediente de contratación do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar, que veu a pleno no mes de novembro. Ben, pois daquela, no mes de novembro, cando este expediente veu a pleno, tivemos que escoitar ao concelleiro de Servicios Sociais dicirnos que, bueno, que el que falara cos sindicatos, que estaba todo ben, que a proposta casi que nos veu a dicir que estaba mallada, vamos, perfecta. E incluso xa quixo nos deixar caer que ao mellor os que non nos enterábamos éramos nós e que igual non faláramos cos sindicatos, cando o máis lonxe da realidade. Bueno, visto o visto, se vostedes falaron cos sindicatos, pasaron polo forro a información que lles proporcionaron. Está claro. E a prova é, pois, que a propia CIGA tuvo que presentar un recurso polas condicións laborais, obviamente, por iso é un sindicato de traballadoras. E, bueno, por poñer en antecedentes un pouquinho a xente, recolle a CIGA no seu recurso, estamos falando de desestimar un recurso, recolle a CIGA no recurso, que son máis traballadoras das que estades tendo en conta, pero desestimádelo. Recolle a existencia dunha terceira paga extra, algo que tampouco tendes en conta, porque co que recolledes neses plegos vai ser imposible de asumir. É un acordo que está aprobado desde o 2020, e que, bueno, no Concello tuvo que notar o incremento, porque era unha terceira paga extra, non son 14 pagas as que teñen, son 15. Claro, a ver agora con que se vai pagar, porque isto non chega. Para resumir, reseñando o máis importante, para resumir, información que é importante ter en conta para vostedes non lle sirve. Non sei se é porque esa información a proporciona a CIGA, polo que non lle sirve, porque non se entende. Estamos ante unha desestimación dun recurso que non ten razón de ser, non hai por onde collela. Evidentemente, como dixen, imos a votar en contra. Gracias, señor Suárez. Primer turno, señor García Díaz, ten a palabra. Sí, cuando vino el tema del SAF había unos recursos, unas alegaciones. Creo que cuando vino el tema del SAF había presentado alegaciones y recursos, supongo que eran estos, ¿no? Que pregunté yo en aquel momento, que tampoco estaban en la documentación. Vamos a votar. Muchas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz. Señor Ruiz, tenga a palabra.
Gracias, señor alcalde. O secretario da Unión Local da CIGA presenta alegacións ao acordo plenario de data 21/11/24 no que se aproba o expediente de contratación do SAF. Parte das cuestións que se alegan compártense nos recursos especiais en materia de contratación que presentaron diante do Tribunal Administrativo de Contratos de Galicia tanto o Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia como a Asociación Estatal de Entidades de Servicios de Atención a Domicilio e que o Tribunal na súa resolución non estima. Para as cuestións non compartidas en esos recursos consta informe da Secretaría Municipal onde, en base a unha amplia referencia xurídica, propón desestimar estas alegacións. É por isto que se solicita ao Pleno desestimar as alegacións presentadas para deste xeito poder continuar co expediente de contratación do Servizo de Axuda no Fogar. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Tenianes. Por favor, saben que o público non pode intervir, por favor. Só lle pido que estén en silencio, estén atentos, nada máis. Vale, gracias. Aí ten, señor Treusa, o seu consenso e o seu diálogo cos traballadores. Agora, si ve que tal, eu xa sei que ten un discurso moi bonito feito. No, si, isto funciona así. A realidade, como dicía eu antes, si a realidade contradice as nosas palabras, tanto peor para a realidade. Efectivamente, é o que hai. Eu, sinceramente, volvo a incidir, antes doi a razón todo o que teñen as compañeiras, o proceso en si mesmo, e non se entende por que non se aceptan as alegacións, pero eu volvo a de antes, unha traballadora municipal, se estuvera no vosso caso, as que hai van a ser un grupo, creo que a P nivel 14, e van a cobrar casi 1.000 euros máis que a vos. Todos dependemos do SAD. Efectivamente. Vale? E que ninguén se vexa nas mans do SAD. Sí, efectivamente. E que as condicións que ten unha traballadora municipal. Señor Triñanes, non pode interactuar co público, sabe que non pode. Estou no meu turno de palabra. Pero non pode interactuar, sabe que non pode interactuar co público porque o público ten que estar en silencio, e o sabe. E o sabe. Vale, gracias. Gracias. Remato rápido porque creo que tampouco hai moito máis que decir. Bueno, o que lle decía, por que non trouxo aquí, tuvo, non sei, 4 anos para facelo, ou 5. Por que non trouxo expediente de municipalización? Por que as condicións destas traballadoras non poden ser equiparables a unhas traballadoras iguales que hai no Concello? Efectivamente. Por que non se pudo haber feito unha subrogación? A ver, por favor, señor Triñanes, por favor. Eu non fixe nada. No, está interactuando vostede co público. É que está... A ver. Venga. Señor alcalde. A ver, non fagamos disto un circo, por favor. Pero eu non fixe nada. Siga, por favor. Eu non vou falar por riba de nadie. Pero siga, por favor. No, era... A ver, por favor, non convirtamos isto nun debate, por favor, deixennos continuar co pleno, porque teñen, a ver, por favor, a ver. A ver, non é, sabe, a ver, a ver, estou...
estou pedindo por favor que nos deixen continuar, se fan o favor de continuar co pleno. A ver, por favor, estoulle pedindo por favor que temos que continuar co pleno. Estoulle pedindo por favor. Xa lles deixín falar bastante, por favor, que a ver. Nos deixan continuar. Estoulle pedindo por favor que nos deixen continuar. Señor Triñanes, ten a palabra, por favor. Señor Triñanes, por favor, continúe e sea breve, por favor. O micro, por favor. As palabras que dixen están aí, creo que sobra máis. Eu creo que o que hai que facer en todo caso é escoitar as traballadoras que son as que debían de ser as protagonistas deste debate e que non o foron, como minteu o señor concelleiro no seu día. A prova deso xa lle digo, nin vostedes creen no seu proxecto cando alegan ante o TACGAL que non é unha contratación dos anos que presumiron na prensa, sino que é de un año, porque nin siquiera vostedes creen que o que puxeron aí sea válido e sea sostible no tempo. Non falaba vostede antes de que facían proxectos a largo plazo, nin vostede se cree que sea un proxecto a largo plazo, e que é un proxecto que vai en detrimento dos dereitos e dos salarios das traballadoras é algo evidente, porque son matemáticas, e adónelo usted como quiera. Muchas gracias. Muchas gracias. Segundo turno. Sí, ten a palabra, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Simplemente anímollos a vostedes a que recapaciten. Animo a que recapaciten na súa decisión e se queren se continuar desestimando o recurso da CIGA, polo menos teñan en conta a información que lle chega por outra vía, que é das traballadoras, que son as que coñecen directamente o servicio e as condicións, teñan en conta esa información que lle están dando, que non son 38 traballadoras, que son 56, non? Porque senón isto vai a ser inviable, non van a ter ningunhas condicións nin laborales, nin salariales dignas. Que paralizamos o servicio mallado, con coches privados, gastando rodas e aceites. Señora Suárez, continúe, por favor. Sí, se tanta presa lle tiña expediente, que se dixo aquí cando veu no pleno no mes de noviembre, incluso se meteu por urxencia nas comisións informativas, que tiña moita presa, polo menos fágano ben e fágano tendo en conta a quen teñen que ter, o que son as traballadoras, que son quen mellor o coñecen. Gracias, señora Suárez. Segundo turno, señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. En ánimos de la transparencia y demás, acabo de recibir un WhatsApp donde ponía aquí, pásame lo que no tenía esto, ¿no? Así. Decide que poñan o audio do pleno aos que están no público ahora cando cheguen a casa, que sean demócratas, quitan o audio e non se escoita o público. Moitas gracias. Señor Ruiz. Señor Ruiz, ten a palabra. Ten a palabra, señor Ruiz. No tienen audio. Isto non é unha cousa que vai a... Utilízanse para a construcción do precio base da licitación. Utilízanse principalmente dous documentos, un que se lle solicita á empresa, donde a empresa ten que enviar a documento. Estamos cobrando 1.000 euros, traballando con xente, servicios esenciales. Que pretendedes facer? Que pretendedes facer?
Empezo outra vez. Para construir este precio... E traballamos con xente. A ver, estou pedindo, por favor, que nos deixen continuar. A ver, venga, por favor. Ben. 61 anos, coidando maiores, estou de baixa, rompín tendóns e de todo. Iso é o que nos pasa. Adiós a todos. Continúa. Este é un tema moi serio. Está dando para diante algo que non ten xeito. Se virán as eleccións outra A ver, nos deixan continuar. Fomos de boa fe desde un principio, e sabédelo, que fomos de boa fe, e seguides co mismo. Por favor, estou pedindo, por favor, nos deixan continuar. Que me coida, os dolores de espalda que teño. Que me coida que a mutua mándame para a Seguridade Social. Que fago con 1000 euros poñendo o meu coche? Que fago? Voume para a conserva? Ou voume para o paro que te pagan a axuda de maior de 52 anos? Hasta que remate. Cando non teñades xente para traballar os lá, porque non temos personal. Estamos queimadas psicológicamente. Pasamos á votación deste... Estades tratando un tema que é moi serio. Psiquiatría. A ver, permitídenos continuar, por favor. Deixádenos. Bien, pero os 1000 euros hai que defendelos. Os vosos sindicatos teñen que defendelos. Por favor. A ver, Juan, joder. Es que, mire, de verdad, por favor. Xan, por favor, Xan. Mire, de verdad. Xan, por favor. Déxennos continuar. A ver, mire, señores concelleiros, por favor, vamos a votación, vale. Vamos a votar, vamos, Vamos a votar, por favor, vamos a votar, a ver, atended aquí, por favor, Xurxo, vamos a votar, por favor, vamos a votar este punto número 5 do orden do día. Por favor, votos a favor, 9 votos a favor, votos en contra, 8 votos en contra, queda aprobado, moitas gracias. Pasamos ao punto número 6 do orden do día. Expediente 842/2025, expediente de recuperación, expediente 800... Expediente 842.
Punto número 6, expediente 842/25, expediente de recuperación do oficio da Escola Unitaria Poza de San Mauro. Señor Teñanes, abandona? Non sei, é que... No, porque senón non damos acabado. Venga, punto... Pois nada, lo damos, que marchou. Expediente 6. Primer turno de intervención, por favor. Alguén quere intervenir? Segundo. Señor García Díaz, primeiro ou segundo quere intervir neste punto. Ten a palabra. ¿Qué pasará aquí? Muchas gracias, señor presidente. Bueno, 2 años y pico tarde llega esto. Las quejas de los vecinos de este asunto va más allá de una simple ocupación de una casa. Ahí hay un problema de trapicheo. Creo que soy bastante elocuente con la palabra, ¿no? Ya hubo, incluso fue desalojada, fueron arrestados o puestos a disposición judicial 2 moradores en un momento, estaba vacía, ustedes no hicieron nada en aquel momento. Y ya va siendo hora. Y espero que esto no se demore, porque los vecinos están bastante cansados, llamadas altas, gritos, llamadas a puertas de vecinos a deshora, etcétera, etcétera. Ya esto traspasaba lo que era simplemente una ocupación de una escuela unitaria para usarla como vivienda por 2 personas, y aquello estaba tomando unos tintes para los vecinos de aquella zona preocupante, ¿no? Muchos incluso tenían miedo a que a ciertas horas de la noche sus hijos vinieran solos para casa. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Primer turno. Gracias, señor alcalde. A legislación indica cal é a tramitación que se ha de seguir para a recuperación do oficio daqueles bens que constan no inventario municipal, como é o caso. Como en esta ocasión se daban ademais circunstancias especiales, consta informe dos servicios sociais municipais sobre as accións que se levaran a cabo para a tramitación que nos ocupa. Solicítase, pois, o voto favorable, primeiro, para recuperar de oficio a posesión do edificio municipal denominado Escola da Poza, e segundo, requerir ás persoas ali instaladas que desaloxen o inmoble. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, pois nós non imos a apoiar a proposta do Goberno, porque entendemos que esa resolución a día de hoxe pode crear máis problemas que beneficios. Consideramos insuficiente a información que se nos achega no expediente, na que só se reflite que a actuación do Concello para determinar se as persoas que viven nesta escola están ou non en situación de vulnerabilidade social. Xa digo, a actuación que fixo o Concello ata o momento vemos que é insuficiente para determinar isto. Sabemos que o Concello tampouco lle buscou unha alternativa habitacional, cando é evidente que se hai unhas persoas vivindo ali é porque non teñen onde ir. Entón non imos apoialo. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor García Díaz. No. Sí, por contestar este último que se dixo, na información que consta no expediente, efectivamente hai un informe de servicios sociales onde se intentou contactar con esta xente hasta en 2 ocasións e non quixeron entablar ningún tipo de relación con servicios sociais municipais. Entonces, bueno, pois obligalos a que entablen conversas con servicios sociales, penso que non está permitido na legislación, non sei, se me escapa, pero que se intentou e que se fixo toda a tramitación que se tiña que facer, e que, como sabíamos que había cuestións especiales, se levou a tramitación como se levou, e por iso tardamos o que tardamos, e por iso estamos aquí con este punto. Sobre o que se comentaba no primeiro turno de intervención por parte do vocero do Partido Popular, de que ali había cuestións con tintes delictivos, por decirlo de alguma maneira, sí, é posible, pero con este desaloxo que facemos é cambiar o sitio de onde se produce. Iso é así, é unha lacra que temos, que estamos a combater, efectivamente, pero eu comentaba con un veciño outro día, salen do Currillo van para a Poza, salen da Poza van para a Playa Jardín, e iso seguirá mentras que non consigamos, controlar definitivamente esta sucesión de movimentos que teñen estes
estas accións que coincidimos en que non están, se poden considerar delictivas e que temos que luchar todos contra elas. Vale, moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 6 do orden do día. Votos a favor? 9, 10, 15 votos a favor. Votos en contra? Ningún. Abstencións? E 2 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 6 do orden do día. Repito, agora vamos ao punto número 7, vamos a debatir o 7 e o 8 conxuntamente e depois vamos a votar por separado o punto 7 en primer lugar e o punto 8 en segundo lugar. Primer turno, bueno, o expediente 7 é o expediente 1628/2025, crédito extraordinario 1/2025 e o 8 é o expediente 1629/2025, reconocimiento extrajudicial de crédito 1/2025. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Tiñanes. As facturas atrasadas, non, basicamente. Bueno, eu por coherencia e visto que a poboación de Boiro non lle gusta que non se paguen as facturas, independentemente de que o culpable sea o goberno e o fixera mellor ou peor, os veciños e as empresas non teñen por que pagar eso, por lo tanto non imos a votar en contra. Eso non quere decir que non nos pareza de recibo que haxa facturas que leven un ano e pico. Non vou dicir as das GAE, que son as que máis levan, porque realmente as das GAE son as que menos me importan. Pero que haxa empresas en Boiro que tarden ese tempo en cobrar, e sobre todo a xustificación que dan ao inicio do documento, que non teño aquí, pero limo e seimo de memoria, que é basicamente por falta de crédito no mes de decembro, pois, bueno, non me parece ter un proxecto serio para Boiro, non? Sobre este punto en particular tamén quero decir, o tema das facturas, que estamos a mes de maio xa, porque hoxe é 30 de abril, mañán é maio, xa empeza Día do Traballador, por certo. Cousas irónicas da vida, o Día do Traballador, que pasen estas cousas no Concello de Boiro por parte dun partido que se di socialista e obreiro. Bueno, en fin, non me salo do punto da ronda do día. Hai que traer un presuposto, teñen as adicacións que quixeron, repito, eu non cuestiono as cantidades, non cuestiono que teñan que cobrar polo seu traballo, pero fágano. Que aquí hasta os traballadores mileuristas se lles exixe. Quizás son os que máis se lles exixe. Fíxese vostede o que lle digo. E con maioría absoluta, 5 adicacións, e con todas as ferramentas habidas e por haber, estamos no mes de maio e non presentaron un orzamento. Ni sabemos, nin temos noticia. A día de hoxe non temos, por lo menos con nós non falaron. Se había algunha proposta de data ou algo así. Ben, non sei se é froito deso polo que a final acabamos acumulando estas facturas sin pagar. Se a mellor se tuéramos un orzamento, pois quizás axudaría a ter os pagos un pouquiño máis ao día. Pero, repítolle, sigue me parecendo que non é de recibo, porque se vostedes teñen un plan para Boiro, un proxecto para Boiro, que non sea gobernar a salto de mata e a salto de a ver se me llega de un lado ou de outro, pois teríamos un orzamento en tempo e forma. Non o temos, e, bueno, estamos con cuestións derivadas desto. Nada, vou máster, non vamos a votar en contra, porque, repito, a xente de Boiro, e xa se veu na legislatura pasada, non lle gusta, independentemente de quen teña a culpa, que non se aproben pagar as facturas, pero, bueno, con esa salvedade de que non me parece de recibo, nin que non traen presuposto, nin que haxa facturas con semexante cantidade de tempo sin pagar. Moitas gracias. Gracias, señor Tenianes. Señora Suárez, primer turno de intervención, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois estamos ante facturas do exercicio anterior que non se incorporaron ao orzamento por falta de cartos e que, bueno, teñen vostedes que esperar a liquidar o orzamento do 24 para ver canto queda de remanente para poder pagalas. É o modus operandi deste goberno, é algo ao que xa non están acostumbrado, darlle para diante aos gastos, sen ter en conta se hai cartos ou non. A darlle para diante. Pero tamén hai que dicir que é un modus operandi do que xa nos teñen dito aquí en outras ocasións que se sinten orgullosos, que o fan e que o seguirán facendo. Sí, o señor Ruiz dixo aquí na anterior legislatura que o seguirán facendo.
Esta forma de proceder pois conleva omisión de fiscalización, omisión do procedimento contractual que exixe a lei, e moitas destes servicios requiren licitación tamén. Simplemente quero destacar algo que recolle o propio informe de intervención, leo textualmente. Todas as facturas incluídas no expediente refírense a gastos realizados sen a consignación orzamentaria necesaria. Esta forma de actuar é totalmente irregular e, segundo a Lei de Transparencia e bo Goberno, a adquisición de compromisos sin consignación está cualificada como unha infracción moi grave, sancionada coa destitución e imposibilidade de nomeamento nun período que irá dos 5 aos 10 anos. Sí, dende o BNG entendemos que hai que pagarlle aos prevedores, pero non imos a consentir que este tipo de xestión é ao que non están acostumados este Goberno, polo tanto, ímonos a abster. Gracias. Muchas gracias, señora Suárez. Señora García Díaz, primer turno, tenga palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Sigamos con el tema de la transparencia. Visto la documentación que usted nos aportó de su concejalía, el listado de facturas, lo puede usted comprobar, la página 1 empieza con la factura de registro F 2024-1080 de fecha 3 de 4 del 2024. Como leemos toda la documentación, en la última hoja, la factura más antigua, que lo lógico es que vinieran ordenadas según orden correspondiente para no intentar engañar a los distintos concilios. A usted le hace gracia, a mí no me hace ninguna gracia ninguna, porque es que me parece torticero hacerlo de esta manera. ¿Qué piensa, que no lo vamos a mirar? Porque a lo mejor piensa que no lo vamos a mirar. Pero mire, lo que le dijo su compañero, lo más triste de esto no es solo que traigan estas facturas, son las que están pendientes de facturar de obras ejecutadas y que se les ha pedido a las empresas que no facturen de momento. Esas son las que faltan. Muchas gracias, señor García Díaz. Tenga palabra, señor Ruiz. Na quentura polas informacións que nos acaba de trasladar, piensa el ladrón que todos somos de su condición. Es un dito de antigua, É un dito de antigo. Eu non sei. No, creo que los insultos claro. sobran. Hai que ter a lengua aguda e a espalda dura. Hai que ter a lengua aguda e a espalda dura. Eso é outro dito tamén antigo. Por favor, no, ahora, acabo de facelo ahora. E outro pleno tamén o fixo me calín a boca e agora non yo consinto, porque xa é a segunda vez. Nada, continúo. Sí, porque claro, é moi fácil presumir de boas formas e despois telas peores. E despois telas peores. E ben sabe do que lle digo. Entonces, se temos a lengua aguda, temos que ter a espalda dura para aguantar o que temos que aguantar. Pensa o ladrón que todos somos da súa condición. Está dicindo usted que facemos artimaña ca presentación das facturas. Claro, hai que aguantar, que eu tamén aguanto deste lado de aquí. A que sí? A que sí? Señor García Díaz, por favor, eu creo que nós somos respetuosos, verdad? Entonces, o que se pide é reciprocidade. Vale, venga, xa está, venga, por seguir cos comentarios que fixo na súa primeira intervención, en eso das facturas pendientes de que non facturen, é usted o especialista, Usted é o especialista, porque nós cando chegamos aquí apareceron 1 millón de euros de facturas, non? Que non... Aí é vostede o especialista, Entonces, si ten a voz para decir, segundo turno, segundo, tercero e todos os que lle fagan falta. Entonces, si ten usted a voz para decir o que di, ca historia que usted ten detrás, en fin, vamos ao punto. Proponse en este punto a aprobación do crédito extraordinario 1/2025 para poder facer fronte aos gastos realizados durante o exercicio 2024 e que por distintas causas non tiveron encaixe dentro do orzamento desa anualidade. Gastos que se recollen extrajudicialmente no seguinte punto plenario no expediente que vai parello a este. En un creamos o crédito e no outro recoñecemos que se realizaron os traballos e que, polo tanto, lle temos que corresponder. A fórmula elexida para financiar este crédito é o remanente líquido de tesorería para gastos xerais, que remiteu cifras positivas na liquidación da anualidade 24 de 1.974.728,70, o que nos permitiu facer unha incorporación de remanentes e financiar este crédito extraordinario e aínda quedan para o seu uso máis de 965.000 euros. O que é o mesmo, despois de pagar todas as facturas do ano 24,
2024 o Concello ten un remanente de máis de 965.000 euros. Esas son as cifras que arroxa o exercicio 2024. Segundo o informe de intervención, este crédito extraordinario non afecta nin ao obxectivo de estabilidade nin á regra de gasto, polo que solicitamos ao Pleno que se aprobe este crédito extraordinario. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, ten a palabra o señor Triñanes. Moitas gracias. Nada, volver a decir o de antes. Vamos a votar por responsabilidade e abstención, porque, repito, as empresas non teñen culpa da súa falta de previsión. Só lle digo unha cousa, dende aquí, e creo que non sei se as miñas compañeiras, por o que do BNG tamén creo que opinan o mesmo, que falen elas, non quero falar por elas, por favor. Pero cada vez que se responden con y tú más, y tú más, y tú más, y tú más, a min mentalmente supónme xa me empeza a parecer cansado. Entonces, por favor, melloren a súa argumentación. Moitas gracias. Gracias, señor Triñanes. Señor Suárez, ¿no? Señor García Díaz, segundo turno de intervención, tenga palabra. Muchas gracias. Mire, cuando ustedes llegaron, toman posesión en junio. Estamos a mitad de año. Se les dijo y se les comentó que generaran crédito, que podían hacerlo en aquel momento. No quisieron, se fueron a un préstamo para señalar directamente a un equipo de gobierno que salía. Un equipo de gobierno que, según usted dejó, lo dijo usted, no lo dije yo, 1,5 millones en facturas pendientes de pago. Cuando nosotros entramos aquí, encontramos 11 millones de un gobierno progresista que estaba formado por BNG y el Partido Socialista. Claro, que a lo mejor de eso usted no se acuerda. Con una situación económica en este país terrible, no, lo siguiente. Y mire, y en cuanto a lo que tiene cada uno, yo cuando hago obras pido licencias. Y se pagó todo. En cuanto al resto de asuntos que he dicho, y lo mantengo, hay facturas que no están presentadas de obras ejecutadas en el ejercicio anterior y aún no han sido presentadas porque usted le pidió que no las presentara. Sí, usted. Mire, no sé dónde piso. Sé dónde piso. ¿Sabe por qué sé dónde piso? Porque además, como no me lo dijo a mí delante solo, había más gente, pues no tengo ningún problema. Vale. Bueno, pues ya ve usted. Cuando lo digo es porque lo tengo claro. Bien, perfecto. ¿Y si me va a salvar de qué? Continúo. Ya que ya lleva 2 amenazas hoy. Uno el señor alcalde, ahora usted. ¿Salvar de qué? No haga circo, por que favor. Sí, no haga un circo esto. Me dice ahí donde se ve a la clase de persona que continúe, por favor. Hombre, mire, yo nunca iré a decirle ciertas cosas a la compañera de un policía municipal cuando estoy de fiesta, para hablar de tipo de persona. Yo nunca acosaré a unas mujeres institucionalmente, como hizo usted. Bueno, eso lo tenga usted absolutamente. Mire, usted por lo que veo puede hablar lo que le dé la gana. Y a los demás no le gusta. Usted puede hablar. Usted puede hablar. Yo creo que de momento le estoy hablando con respeto. Le estoy hablando con respeto. Por favor. Sí, claro, efectivamente. Por favor. Sí, por supuesto. Por favor, cíñase al punto. Por supuesto que queda todo absolutamente grabado. Absolutamente grabado. Mire, también le digo, usted le abre expedientes a trabajadores a diestro y siniestro, a su libre albedrío. Pero bueno, los malos somos los demás. Eso ya lo tenemos asumido hace mucho tiempo. La conciencia tranquila. Que no sé si la suya está tranquila. La mía está. Por favor, ciñase o punto. Sobre todo porque nunca fui a joder a nadie. Ya me entiende, ¿verdad? Gracias a usted. Señor Ruiz, segundo turno, ten a palabra. Hai que ter cuidado co que se di. A quentura está ben en certos momentos do debate, pero hai que ter cuidado co que se di. Hai que ter cuidado co que se di. Sí, como lle digo, vostede ten aquí 8 anos de goberno. E tenas como a calquera.
Vostedes saben perfectamente. Eu non sei todas, vostedes sí. Por contestar aos compañeiros que tamén falaron da falta de previsión, bueno, é que é un presuposto donde presupoñemos o que vamos a gastar. Hai veces que as circunstancias pois non permiten facer ese gasto e hai que facer máis. E ou lle solucionas os problemas aos veciños ou deixas cos problemas. Entonces, hai veces que o presuposto, bueno, pois non presupón todo o que necesitas para gastar, depende en que partida. E entonces os cartos a veces non chegan. E sobre que el tú más, a min tamén me doe. Pero tamén me doe presupoñer que o comité de empresa é o que ten que facer unha RPT, ou presupoñer que o pregos de licitación dun concurso os teñen que facer os traballadores da empresa, cando vostede sabe que eso non é legal. E vostede presume e levanta a voz e argumenta en ese... Eso a min tamén me doe moitísimo. O sea, cando un concejal que sabe que non está cumplindo ca normativa en vigor, cando di que non, que son os traballadores e máis o goberno, porque forma parte dunha negociación. E os pregos de licitación, claro, os ten que aprobar a administración para que eso redonde no beneficio dos seus veciños. Cando usted argumenta en sentido contrario, a min tamén me doe. Porque non é de recibo que isto faga. Non é de recibo. Esas señoras pódense enfadar e teñen toda a razón do mundo. Vostede non é un concejal e ten que saber cal é a normativa que hai que aplicar en cada momento. Non ten a palabra, por favor. É que isto é un circo, de verdad. Eu creo que Nada levamos máis, todos os non anos vou facendo plenos tranquilos e tal, e que empezamos a embarrar todo. Eu creo que vamos a continuar, vamos a ser correctos como vamos hasta ahora, e vamos a facer política constructiva e non embarrar. Eu sei que hai xente que lle gusta embarrar e poñernos nerviosos e que non saquemos as cousas, pero bueno, é a súa política, pero, home, non entre vostede nese xogo, por favor. No, vamos a votar este punto número 7 do orden do día. Moitas gracias. Votos a favor deste punto número 7. 9 votos a favor. Votos en contra. 0. Abstencións. 8 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 7. Ahora vamos a votar o punto número 8. Punto número 8 do orden do día. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 0 abstencións. 8 abstencións, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto número 11, porque saben que o 9-10 foi co 3. O punto número 11 do orden do día, o expediente 1948/2025, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a transformación do campo da Lomba. Primer turno de intervención. Sí, vale, a señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, en Boiro temos equipo de fútbol gaélico. Por se alguén non o sabe, quero facer promoción desde aquí, pregunten polo gaélico. O fútbol gaélico, por normativa, só se pode xogar en campo de erva, pode ser natural ou pode ser artificial. E o equipo de fútbol gaélico que temos en Boiro pertenece ao Club Deportivo Galicia Bealo, que xoga no campo da Lomba. E como saben, pois este campo, o campo da Lomba, coñecido como o campo do Bealo, pois é un campo de terra. E isto que supón? Pois que o equipo de gaélico, que por certo non dixen como se chama, é o Galicia Bealo Lorchos, son os Lorchos gaélicos, pois sempre ten que estar pendente de buscar un campo de erva disponible para poder disputar os seus partidos. Por certo, tamén organizan eventos. Este fin de semana pasado tivo lugar un evento organizado por os Lorchos gaélicos, que foi a Copa Galega de Fútbol Gaélico, que tivo lugar na Fiaiteira no Concello de Ribeira, pero xa o fixeron o ano pasado tamén aquí en Boiro. Non me vou estender relatando os beneficios que ten o deporte, é algo que sabemos todos, que o deporte é positivo, é a importancia, os beneficios do deporte, non me quero explayar neso, só que sí me gustaría destacar algo que eu considero importante e que é positivo, pois é que a creación dun equipo de fútbol gaélico femenino que está pois creándose, configurándose dentro dos Lorchos gaélicos. As mulleres temos que ter oportunidades en todos os ámbitos, por eso quería destacalo.
Bueno, todos estes motivos que estou relatando considero que son suficientes para implicarnos e que o campo da Lomba poida ser de erva, pero ademais, pois, quero reseñar que neste campo, como todos sabedes, xoga o Club Deportivo Galicia Bealo, de fútbol clásico, bueno, que a día de hoxe está na terceira regional, pero xa estivo tamén en segunda, e tamén é un beneficio para eles para que si poidan tamén xogar en campo de erva. Esta transformación do campo de terra a campo de erva pois tamén ofrecería outros servicios, máis servicios a clubs que ás veces pois ven moi petadas as súas instalacións actuais e necesitan buscar outras próximas. Dende BNG entendemos que a Deputación é unha administración que tería moi doado pois contribuir con este proxecto para convertir o campo da Lomba nun campo de erva e por iso os acordos que recollemos na moción son instar a Deputación da Coruña a que se comprometa a financiar o proxecto do Club Deportivo Galicia Bealo para transformar o campo da Lomba nun campo de erva artificial. O 2, que o Goberno de Boiro se comprometa a colaborar económicamente co equipo de fútbol gaélico Galicia Bealo Lorchos co fin de contribuir ao desenvolvemento da súa actividade no noso concello. Sabemos que dende que o BNG rexistrou esta moción, pois que xa lle ofreceron a axuda desde o Goberno e, bueno, é algo que nos alegra e esperemos que continue sendo así. E o terceiro punto, pois, dar traslado deste acordo á Deputación da Coruña, que é a quen vamos a instar, evidentemente. Gracias. Muchas gracias, señora Suárez. Primer turno, señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros vamos a votar a favor, recordarles a los compañeros do BNG que co-gobernan a Diputación, como dixen antes, hai 440 millóns de euros, 440 millóns do arqueo a 31 de diciembre na Diputación. A máis, unha cousa importante. El campo da Lomba é o campo máis fácil de actuar para transformarlo en erva artificial. Non necesita excesivos movimentos de terra e demais, unha nivelación correspondiente, un asfaltado e meterle, lógicamente, el riego que necesitan todos os campos de erva artificial e se podría facer, pois, creo que non a mitad, pero, bueno, a mellor por 2 tercios do que vai costar, porque aquel tema máis complicado o tema, sobre todo por o tema de nivelar o campo de fútbol ou o campo de fútbol da mina. Nos vamos a votar a favor, como decimos, esperemos que desde a Diputación fagan caso a súa moción. Muchas gracias. Señor Marcos Fajardo, ten a palabra. Moitas gracias, boa tarde. Boa tarde a todos, boa tarde noite xa. Bueno, adiantar que nós tamén imos a votar a favor desta moción. No ano 2024, o Galicia Bealo Fútbol Gaélico, os Lorchos, efectivamente, como así se denominan, equipo que pertenece ao Club Deportivo Galicia Bealo, como ben dixo a compañera Raquel, concédeselle unha subvención nominativa a cal se inclúe nas bases orzamentarias, no 2024, digo. Finalmente, non reciben esa axuda porque non aparecen inscritos como entidade deportiva e carecen de CIF. Por este motivo, tanto o equipo de fútbol gaélico como o Clube Deportivo Galicia Bealo me comunican verbalmente, entre eles, bueno, está presente o seu presidente, podo dicir, dispois xa de rematar o proceso administrativo para a concesión das subvencións, a posibilidade, neste ano 2025, de sumar esa axuda que pretendíamos entregar ao equipo de fútbol gaélico, facelo ao propio Clube de Fútbol 11, porque lle resulta máis sinxelo a hora de aportar a documentación que se lle solicita para a súa xustificación. A miña resposta, evidentemente, foi afirmativa a esa proposta e lles expreso que mo remitan por escrito que me aportan nun correo electrónico enviado por o Galicia Bealo o pasado 21 deste mes en curso, e, bueno, o correo que teño aquí e di o seguinte: bos días, en canto a dita subvención, o Club Deportivo Galicia Bealo quere que se sume a que xa viña recibindo o equipo de fútbol 11, xa que o equipo dos Lorchos, fútbol gaélico, forma parte e depende do clube. Sen máis, gracias e un saúde. Entón, por todo elo, xa está contemplada esta axuda nos orzamentos do 2025 que se vai sumar a que ven percibindo o Clube Deportivo Galicia Bealo. En canto á petición que nos fan de instar a Diputación da Coruña o seu compromiso para a financiación do proxecto do campo da Lomba,
parecenos moi correcto e así o faremos. Por eso imos a votar a favor desta moción, pero supoño que vostedes, compañeras do BNG, farían o mismo, ou farán, cos seus compañeiros de partido, non? Porque supoño que serán coñecedoras de que a ente provincial está formada por un bipartito entre o Partido Socialista de Galicia e o BNG, como antes dixo tamén, que cando foi do Centro Social que íbamos da man. Bueno, pois aquí tamén íbamos da man. Entonces, espero que fagades o vosso traballo tamén, non? O digo por aquilo de facer máis forza e poder favorecer o financiamento dos nosos colectivos, entidades e como o caso que nos ocupa hoxe, pois as instalacións deportivas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Marcos Fajardo. Segundo turno de intervención, señor Triñanes, ten a palabra. Anunciar o noso voto favorable á moción, como non pode ser de outro xeito. Ademais, xa contactáramos co Galicia Bealo no seu día, contactamos hai un par de plenos, e se vostede recorda, precisamente, lle preguntei por esa cuestión, por ese tema da subvención, e lle dixen, se non lle pode dar directamente, déallo a él. Me parece estupendo e ben. A parte dixen, non é? Recordo, que vostede lle remita a súa decisión ao clube, pero eu non supen nada hasta que o escoitei agora mesmo. E recórdolle que é obriga do goberno, así ben na lei de bases de réxime de bases locales, contestar as preguntas antes do seguinte pleno. Non, só yo recordo, así que era lle dou o apartado e tal. Digo, como estamos hoxe a ver se somos estrictos e somos tan estrictos con o reglamento, sobre todo cando é comigo, non sei por que motivos, e eu creo que son os máis, bueno, non vou dicir que son o máis correcto, pero intento non exasperarme demasiado. Bueno, a ver se tamén o cumplimos con estas cuestións, porque eu fixen a pregunta, xa vai haber 2 meses, alégrome que lle contestaran a él, eu non recibín a contestación. De todas formas, alégrome de que vai a contemplar nos orzamentos, outro motivo máis para que os traian dunha vez e así os clubes empecen a cobrar, porque a verdade do ano pasado tamén están tardando un pouquiño máis do habitual en cobrarse. Nada, moitas gracias e a ver se conseguimos que por fin teñan un campo como se merece tanto o clube de fútbol 11 como o clube de fútbol gaélico. Gracias, señor Triñanes. Segundo turno, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois alégrome de que esta moción vai a ser votada apoiada por unanimidade, para que tamén vexan na Deputación que é un apoio unánime de toda a corporación, teñan máis doado pois implicarse e comprometerse. Para quen me quere dar leccións de quen goberna nas Deputacións, agradezollo, pero estou de volta e media, grazas. Non é que vostede espera que fagamos o noso traballo, é que xa o fixemos. Nós, cos compañeros da Deputación, xa falamos fai meses, xa teñen o seu compromiso, pero evidentemente, se vostede non o sabe, ou mellor sábeo, quen leva deportes na Deputación é o PSOE. Esta solución de axudar económicamente aos lorchos gaélicos que fixeron para este ano, casualmente, despois da data de rexistro de entrada da moción do bloque, tamén a puderon ter feito o ano pasado, porque sabemos que os lorchos gaélicos xa formaban, vostedes tamén o sabían, xa formaban parte do Club Deportivo Galicia Bealo, que non era unha entidade propia, entón a través do Galicia Bealo xa lle podían facer chegar esa aportación. Entón, esa solución que me veña a presumir dela, cando non a fixeron o ano pasado, estaban nas mesmas condicións, xa puderon ter feito. Nada máis, alégrome de que vai apoiada por unanimidade. Desde aquí quero parabenizar aos lorchos gaélicos polo triunfo que tiveron este fin de semana na Copa. Moitas gracias, señora Suárez. Señor García Díaz, segundo turno de intervención, ¿no? Señor Marcos Fajardo, segundo turno, ¿no? Pasamos á votación deste punto número 11 do orden do día. Votos a favor. 17 vota a favor, polo cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 12 do orden do día, e o expediente 1949/2025, moción solicitando a RAG homenexear a don Raimundo García Domínguez Borbó polo Día das Letras Galegas 2026. Primer turno de intervención, ten a palabra o señor Triñanes. Pulse. No, pulse outra vez. Ahora, porque non, vale. Isto debe de ser os duendes eses que tanto se queixan por aí. Non sei. Vale. Volvo a empezar porque senón... No que lle dicía unha cuestión de forma con respecto a esta moción. Eu teño a moción aquí
original que presentou Barbantia. E voulle a ler. Estou no meu turno de palabra. Eu pido a palabra, o señor presidente non me dá e respeto a súa decisión. Basicamente para poder votar yo en cara se vostedes non o fan, que solamente sea para iso. A moción de Barbantia di, bueno, non vou a ler os datos da presidenta, pero a presidenta da Asociación Cultural Barbantia diríxese aos grupos municipais do Concello de Boiro. Aos grupos municipais do Concello de Boiro, con data 20 de abril de 2025. El resto es el copia-pega exactamente do que puxaron vostedes con el cruño del Partido Socialista. Eu non sei se vostedes pensan que os grupos municipais é únicamente o Partido Socialista. Con data 20 de abril de 2025 presenta a moción Barbantia, que ben podían terlle ofrecido defendela aquí, é unha asociación con sede no Concello de Boiro e que incumple todos os requisitos para poder expoñer unha moción en este pleno, pero vostedes con data de un día máis tarde presentan a nome do Partido Socialista. Eu, sinceramente, que quere que lle diga? A mí non me parece de recibo. Podían facelo en nome do goberno, que tería sentido, podían facer unha declaración institucional, podían contactar co resto de grupos e facer unha moción conxunta ou podían pedirlle a Barbantia que trouxera alguén aquí e que expuxera a moción. Cousa que a min, según me comunico, non sei se a mellor vostede de palabra, pero bueno, a min me din que non tiñan coñecemento deso. Ben, estas son as formas de vostede. É unha pena que non amagua que non estea aquí o seu compañeiro para contestarlle ao que me dixo antes de eu como concelleiro debería de saber. Eu tamén sei un pouquiño desa cuestión de intentar poñer encima dos demais a responsabilidade de usted debería de saber. A técnica expresiva está moi bien, pero yo ya me la conozco. Vostede tamén debería de saber que isto non se fai. Punto. É dicir, vamos a votar a moción a favor, estamos de acordo que se homenaxee aquí a este ilustre para Boiro, que era Borogó, que foi periodista e que levou o noso Concello polo mundo adiante, mereceo, pola súa labor, pola súa dedicación ao galego en aqueles tempos. Ten unha rúa no Concello de Boiro, que se lle dedicou no ano 2003, e un recoñecemento como este non está de máis, en plan. Pero eso, simplemente iso, señores, isto é o seu decoro. Isto é o seu decoro. Que quere que lle diga. E, señor Luís, aproveitando que veu vostede por aquí, simplemente decirlle que evidentemente quen presenta a RPT é o goberno, non o comité de empresa, pero o goberno pode facerlle caso a unha empresa ou pode facerlle caso ao comité de empresa. Vale. E despois presentar o que lle dé a gana. Mira, como fixeron con esta moción, que a presentou Barbantia e lle puxeron o tal, exactamente lo mismo, fíjese, non traía preparado, pero acábame de deixalo, vamos, exactamente como fixeron lo mismo, podían haber collido a proposta do comité de empresa, poñerlle o cruño do Concello e traer o nome do goberno. Mira como estueron listos para isto e rápidos. Moitas gracias. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros vamos a votar a favor, lógicamente, Borobó é fillo adoptivo de Boiro, como ponen ustedes nesa moción que lle trasladaron. Desde o ano 2003, sin entrar a valorar a súa obra literaria, solo polo simple feito de que un fillo adoptivo do Concello poda ter este homenaxe, merece o noso voto favorable. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Señora María Autoral, ten a palabra en primer turno. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, de novo, sacándolle protagonismo que o ten que ter, que neste caso o Borobó. Evidentemente, e non iba a negar que a presentación da Asociación Barbantia dirixímonos aos grupos municipais. Non o iba a negar en ningún lado porque xa sabía que vostede a ten e a ten todo o mundo. Simplemente fixemos por recomendación que a presentara o
o Grupo Socialista, porque eu directamente tamén fun a que falei con Barbantia para que esta moción volvera de novo a pleno. Non hai protagonismo. O protagonismo que queremos é para Borobor, non para o PSOE ni nada. Que pasa que, bueno, sempre queremos retorcer as noticias e os puntos e ver o malo. Vamos a ver o positivo deste punto e a aprobación por unanimidade, que é o que pedimos e o que pide Barbantia en concordancia con todos, é que se aprobe esta solicitude para, porque os veciños ni sequera saberán do que lle estamos falando, para que se lle dedique as letras galegas do ano 2026 a Raimundo García Domínguez Borobó. Vou a ler a exposición de motivos porque creo que a merece, porque a redacción efectivamente a fixo a Asociación Cultural Barbantia e creo que así o merece. Aínda que nacido en 1916 en Pontecesures, Raimundo García Domínguez foi ilustre veciño de Boiro durante moitos anos e no 2026 cúmprense 110 anos do seu nacimento, polo que é merecente dun recoñecemento a nivel galego polo papel fundamental que xogou no rexurdir da literatura galega tras a Guerra Civil como director de La Noche, o xornal compostelán que foi o escaparate de nova literatura dende 1946 e onde apareceron os seus famosos anacos asinados como Borobó, entre outros pseudónimos. Borobó é fillo adoptivo de Boiro dende o ano 2003. Membro do Padroado Rosalía de Castro, procurou sempre nos seus artigos promover a cultura galega en todos os seus ámbitos e non só na prensa galega en xornais como La Noche, El Correo Gallego, A Nosa Terra, Atlántico Diario, senón tamén noutras cabeceras xornalísticas fora de Galicia, como a revista Chan de Madrid, que dirixiu. Foron miles os artigos seus na prensa a prol de Galicia, da súa literatura, dos seus artistas e as súas grandes figuras. A partir do ano 1976 puido xa facer os seus artigos en lingua galega e moitos dos seus traballos foron reunidos en o libro como O Rei Señor de Trasalba, do 1997, A Cantora do Sar, do 99, sobre Rosalía de Castro ou o libro dos exemplos onde compila os artigos sobre as figuras clave da literatura republicana e exiliada. Autor do relato Xampo Eras Burlador de Demos, de 1992, ocupouse tamén doutros galegos ilustres como Valle Inclán, Manuel Antonio, García Martí, Pablo Iglesias, Andrés Muruais, Abella Otero e outras moitas. Polo seu labor recibiu o Premio Trasalba, entre outros moitos recoñecementos como o Premio Julio Camba ou o Premio Blanco Torres de Xornalismo da Opinión, o Pedrón de Ouro e a Medalla de Castelao. Foi nomeado fillo predilecto do Concello de Pontecesures en 1997 e póstumamente fillo adoptivo do Concello de Cangas en 2006. Abordou todas as temáticas e xéneros literarios, teatro, poesía, narrativa, biografía, xornalismo e tamén estudios históricos. Claudio Rodrigo Fer salientou no xornalismo de Borobó a súa ética, o seu humor e tamén o gran dominio do oficio. Pon de relevo algunhas das obras do autor como A nacencia do socialismo en Galicia, Pablo Iglesias, o galego. Por isto, e máis, pedimos aos grupos políticos da Corporación de Boiro o voto a favor do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Boiro solicita á Real Academia Galega que o nome do noso ilustre veciño, don Raimundo García Domínguez Borobó, sexa proposto para ser homenaxeado co Día das Letras Galegas no ano 2026, polo seu labor xornalístico e cultural e prol de Galicia e dos valores democráticos, polo que o consideramos merecente de tal honra. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señora Outeiral. Segundo turno de intervención? Non? Sí. Sí, ten a palabra a señora Suárez. Simplemente anunciar o voto favorable a esta moción. Grazas. Vale, moitas gracias. Pasamos entonces á votación deste punto número 12 do orden do día. Votos a favor? 17 votos... Vale, entonces 16 votos... Claro, non pode votar. 16 votos a favor, nada en contra e abstencións. Venga, por favor, pasamos á actividade de control da acción de conta de decretos e rogos e preguntas.
Sí, pues vamos por orden. Empezamos polo señor Triñanes. Rogo, pregunta. Rogo. Aquí no parque cuberto parece ser que no lateral este que hai hacia a parte da rúa da do Gadis, non me acordo agora o nome, Roberto Pizjuán, gracias. Cando chove parece que está doblado ou algo e cae agua. Mandaronme unha foto e, bueno, dixeronme que a ver si miraba por eso, que bueno. Que? Non, é certo, non yo digo con tal. Foi unha nai que me contactou para decirme eso. Despois parece ser que hai un grupo de persoas maiores que están mirando polo tema da residencia a terceira idade e que querían facer unha asociación e que lle pedían a ver se o Concello lle deixaba algún tipo de fórmula para poder eles ter a sede fiscal aquí. Creo que hai algunhas que, bueno, sede, efectivamente, o domicilio, non me salía a palabra, en algunha instalación do Concello, como teñen outras, para poder, bueno, pues, formalizar a súa asociación. E, en principio, nada máis. Muchas gracias, señor Triñanes. Señora Suárez, tiña? Sí, está a falar. Sí, bueno, é relacionado co parque cuberto, porque dixeron mesmo que acaba de dicir, pero tamén me dixeron que, bueno, que o mantemento que se fai de limpieza así tamén é escaso, porque está cheo de cajadas de pombas e moitos días, pois, a verdade é que é un pouquiño asquerosete. Vale, gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, un ruego y dos preguntas. En cuanto al ruego, bueno, hay quejas, ya empieza a medrar a erva, por eso ya digo un rogo, non lle fixo unha pregunta. Bueno, aquí piden que se esmeren un pouco, sobre todo nas aldeas, o din máis que nada, algo de razón teñen, que sobre todo naquelas zonas onde non hai aceras, invade por onde pode circular a xente, entonces, claro, hai riesgo de atropellos e demais. Sobre todo eso, cando programedes, vos rogaría que tomarades eso en conta, porque non é o mismo, a mellor nunha acera que hai algo de maleza que nun sitio onde non existe acera, e cando invade a maleza, pois, bueno, é máis peligroso para o viandante, non? Pregunta. En su día pidieron una subvención y nos vendieron el tema de las taquillas del servicio de venta del mercado municipal. Que nos gustaría saber cómo funciona, cómo no funciona, si ha habido incidencias, si no ha habido incidencias. Pero bueno, alguna gente nos está diciendo que eso no funciona y que para qué gastaron el dinero. Y otra pregunta, porque además fue por esa época también, es para saber si ya hemos alcanzado la cima del mercado de peonzas con la máquina aquella que habíamos comprado también para hacer peonzas y creo que era para hacer macetas, ¿no? No sabemos nada más de aquello, que iba a ser fundamental para la recuperación ecológica del medio ambiente y demás. Entonces nos gustaría saber si estamos ya al frente de eso, de producción de peonzas en Europa. Muchas gracias. Vale, moitas gracias. Pois antes de finalizar, bueno, os quero pedir en nombre propio que, bueno, que toda a corporación, incluído eu, pois, bueno, fagamos unha pequena reflexión todos estes días que quedan hasta o próximo pleno. Creo que, sinceramente, creo que até o día de hoxe fomos un exemplo de comportamento e educación nos plenos. Espero que para o próximo pleno sigamos na senda que viñamos mantendo e, sobre todo, non interrumpir aos compañeros cando están falando e, sobre todo, os insultos. E tamén espero, porque, bueno, está claro que o reglamento está para cumplir. Eu creo que hasta o día de hoxe, durante estes anos, creo que, bueno, intentei moderar e sin ser estricto na aplicación do reglamento. Espero que sigamos así, porque creo que é máis flexible para todos e que, bueno, e que cada un teña voz e non estea cronometrando. E, bueno, eu creo que o día de hoxe é lamentable
creo que demos unha imaxe moi mala, creo que demos unha imaxe patética e sobre todo espero que para os próximos plenos que temos que saber o reglamento e creo que conocemos todos o reglamento e espero que sí que sepamos todos o reglamento bueno, pois non quentemos o ambiente cando hai público e non xoguemos cas emocións da xente. Vos pido todos, incluído eu, esa reflexión e que para o próximo pleno do mes de maio demos un exemplo do que éramos e do que creo sinceramente que vamos a ser. Moitas gracias e bo día.